Somos Dani Cabo e Vieito Baliño. e isto é... Non vale furar. Moi boa xente, que tal? Como estades? Día especial, Gueito. Día especial como todos, pero hoxe incluso un pouquiño máis. Sí, sí. Sobre todo para min que teño, bueno, ao ser estradense, pois teño aquí alguén que é moi importante para a historia do meu clube nos últimos anos. Un antes e un despois na historia do Clube Deportivo Estradense. Efectivamente, aínda que agora xa non está ali e sigue facendo os seus pinitos pola terceira galega. Está connosco hoxe Alberto Mariano. Moitas gracias por vir, Alberto. Hola, boa. Adestrador actual do Vilalonga. Sí, señor. Ben, moi contento. A verdade é que, bueno, as cousas están saindo. Unha xente que deixa de estrar, o grupo é fenomenal. Bueno, pois de momento non hai moita queixa, verdad? Bueno, falaremos despois do Vilalonga. A ver que preparades, a ver, Bueno, temos un pouquiño de todo. Non chimos dar moita caña tampouco. Veña, va. Pero, como sempre, queremos empezar un pouco polos comezos, polos teus comezos no mundo do fútbol e tal. Vimos, por aí, non sei se acertadamente, que naciches en Suiza. É verdad? E bueno, eso, contanos un pouco como é o teu primeiro contacto co esférico. A nivel de adestrador, bueno, pois... No, sí, bueno, a nivel de adestrador, pero como empezaste? Sí, no, soy de neno como todos, ainda engañei un pouquiño hasta xoguei nas categorías inferiores de Compostela, bueno, despois cando bueno, entenden que non teño o nivel, que é verdad. pero, o sea, ti empezas en Suiza ou... No, eu vim aquí con 6 meses, aquí xa, eu vim aquí toda a vida. Pero tes nacionalidade? Non. É algo de que me arrepinto, que ademais podía tela, porque meus pais levaban moito tempo ali. De feito, viñeron para que nos pudiéramos estudiar aquí, miña irmán máis eu. E non a pedín, porque nunca me fixo tal, e mellor agora, pois, con todas estas contas secretas que temos, entendes? Pero nada, de aquí toda a vida, nada, pois, de pequenos pois xogando no Gales, no colexio, despois firmame o Compostela, pois creo que tiña 10 ou 12 anos, aguantei estos 14, 15 anos, e entonces cando empezou a vir esta serie de futbolistas que xa eran futbolistas, os Changui, os Óscar, os Fuentes e tal, pois dixeron, bueno, pois, ao mellor temos que cederte, e xa me cedo eu. Entón, nada. Despois, nada, xogando en equipos no Belvís, no Calo, no Cancelas, bueno, pois, unha carreira futbolística destes 28, 29 anos. E despois, cando paro, pois, nada, un amiguete que ahora está en Estados Unidos, que era adestrador, pois conseguimos un equipo aquí para él, fixome a oferta de ir con él de segundo, máis que nada, pois era un pouco o enlace de conseguir o equipo, fomos o Pino e despois o Sigüeiro, e nada, entrou un poquinho o gusanillo, e despois, nada, pois tuve unha oportunidade de entrar no Compostela, por mediación de un amigo que facía falta xente para levar un equipo que non gañaba un partido, que era infantil daquela, e nada, ali me metín, a cousa foi máis ou menos ben, coincidiu máis ou menos cando Antonio chegou ao club, vale? E despois nada, bueno, a seguinte pois xa empecé no Alevín e despois dende aí hasta onde coñecedes. Fuche subindo no Compos categoría tras categoría, correcto. Chegar a juvenis. Pois sí. Estuve en Alevín 2 anos, infantil 2 anos, femenino 2 anos, bueno, ano e medio, perdón. Estuve no juvenil autonómico 1 ano, juvenil nacional 1 ano e primeiro equipo. Por exemplo, temos aquí apuntado Compostela B juvenil, xogadores, bueno, non sei, se queres mencionar algún xogador máis así que tuveres, por Borja Míguez, Juanín, xogadores que despois serían acompañaríante tamén no teu... Sí, a verdade é que tiñamos unha serie de futbolistas moi interesante, eran todos o primeiro ano que chegan. Era un equipo en principio para non pasar apuros ou intentar pois ir formando futbolistas. Temos a sorte e a habilidade de facer fase de ascenso. Despois moitos desos futbolistas se viñeron comigo a Nacional o ano seguinte, eran casi todos de segundo ano. Juanín xa estaba nese equipo, pero bueno, conseguimos pois xente como Miguel, como Alberto Freire, pois Borja Míguez, Pedro Alvedro, bueno, pois un equipiño xeitoxiño. Fixemos unha campaña fenomenal, quedamos cuartos, foi a mellor clasificación de Compostela nos últimos, creo que eran 14 ou 15 anos. E bueno, en esa tempada xusto pois tuvemos unha xeira boa de ganar 7 partidos seguidos, coincide cando cesan a Iñaki, entonces empeza un poquinho pois de interino, gañamos o primeiro partido e nada, aguantamos aí 2 meses. Hasta que, lógicamente, pois volvo juvenil porque os resultados foron os que foron. 2 meses no primeiro equipo. Claro, podes contar como se deu esa situación, como viviches ti, porque ao final, de repente, estaban ben dirixidos os chavales en juveniles, evidentemente,
Entón, din dende a dirección deportiva, bueno, de Fose, que tiñas que adestrar o primeiro equipo. Ti como o tomas, como sintes naquel Bueno, momento? mira, eu estaba o luns, era un luns, creo que perfectamente estaba con Héctor Angueira, que era o masexista do primeiro equipo, con Darío, que era o adestrador do cadete. Estábamos en Cacheiras, un lugar que se chama Tía María, era un luns pola noite, chámame Pedro Quinteiro, e, bueno, a ver se podes vir botar unha man, que, bueno, estamos intentando, pois, estaban intentando hablar con Iñaki, o corpo técnico de Iñaki, pois se podes ir a adestrar o primeiro equipo e tal, mentras non encontramos o adestrador, como sempre, o que faga falta. E a la fomos esa semana, mantívose o corpo técnico de Iñaki porque non se habían liquidado, vale? Un preparador físico que viña de Murcia, máis Adrián, que se levaba 2 ou 3 anos no clube. Bueno, adestramos esa semana, lógicamente, pues, unha persoa de aquí, pois, hai un montón de xente a verte adestrar, non? Nada, gañamos o Celta B esa semana, parece ser que bueno, desta xente que nos vai adestrar, pois falaron cos directivos e dixeron, bueno, parece que este entrena, non? Ademais de que este entrena, non? E nada, pois esa mesma semana pois se me fixeron un contrato profesional e nada, pois tampouco chegaron a presentarme como primeiro adestrador, non? Foi un pouco así unha cousa un pouco extraña, non? Fucheste quedando. Sí. E ti que pensabas? Decías, bueno, pois vou aproveitar vou intentar aproveitar a oportunidade ou... Sí, a ver, nos primeiros momentos, pois ao final é unha persona que leva no club 6 ou 7 anos. Bueno, pois estás o que che manda, non? Despois, ao final tires de aquí e cando che chega a oportunidade de estar no primeiro equipo de Compostela, pois ademais partindo do Alevín, ademais en seres futbolistas, en ter ese pedigrí, non? Que ahora, pois saltan moitas etapas para chegar a estes primeiros equipos, que vas a decir de cabeza. Levantar o que poida, intentar facer o mellor posible. E nada, si é certo que cando me firma o primeiro contrato profesional, pois eu deixo o traballo, cerro unha empresa e digo, pois vou dedicar isto a todo meter. Segunda B. Sí, claro. sí. Arrepenticheste despois de tomar esa decisión? Non explico, a ver, todo o que pasou despois ten que ver con esa base. Esos 2 meses foron un máster para o bo e para o malo. Levaches moitos paus tamén, seguramente, non? Sí, daquela non entendía moi ben, agora co paso do tempo sí que o entendo, non? Eu teño claro que tal como foi a situación, sempre agradecendo lógicamente a oportunidade que me deron, porque é unha oportunidade e hai que votarlle o que hai que votarlle para apoiar un adestrador do xuvenil, o que lle pasou a Antón. Pois eu non estaba preparado para ir só, como tuve que ir. Seguramente se fora como corpo técnico ou con alguén da miña confianza ou mellor pois noutra situación na que non fose pois sair do descenso, pois posiblemente as cousas se poderan dar de forma diferente. Tampouco tivemos sorte, fallamos 11 uns para uns, pegamos 14 tiros ao poste, bueno, non estaba para nós, pero sí é certo que agora me dou conta de que posiblemente, ou polo menos non estaba igual de preparado que lógicamente pode estar ahora que levo xa pois 200 partidos en senior, en categoría nacional, etcétera, non? Pero sí é certo que é un soño cando chegas ao primeiro equipo de Compostela, cando eres de Compostela, cando xogaches de neno, viviches todo o que foi o subir ou baixar do club, aparecer, desaparecer, vas a grada, conoces a 90%, pero ao final non é que sempre seamos os mesmos, pero casi, non? Entón non entendía moi ben, non? Que as 2 ou 3 semanas pois que pitaran o que estaba ao lado fainado, que sabían que sí que sentía os colores de Compostela, lógicamente os resultados que tuven son de cese, son indudable. Pois eso, como decía, non pois non se entendía moi ben, pois eu polo menos personalmente, pois que xente que estaba ao teu lado fai 2 semanas, pois que logo pois en redes sociales pois, unhas críticas terribles, non só hacia o clube, non, pois un poquinho pois como era toda aquela cousa, despois claro, eu nese momento pois chegas e dis, vou non facer o mellor que poida, vou deixar aquí, non dormías, eu baixei 7 kilos en 11 semanas. Peor que ser entrenador do Barça, casi. Cuidado. No, bueno, é que ao final estás na casa. Claro, é o teu equipo, sítelo como teu. Estás aquí, claro, é a tua oportunidade. Ao final, desde o juvenil, nunca entrenaste senior, e hostia, chego aquí, se hai que traballar 30 horas, traballanse, non? Pero claro, te das conta de que non era esa maneira. Non era esa maneira. Salto demasiado grande, quizáis, falábamos. A nivel futbolístico, non creo. Eu creo que máis a nivel xestión grupal. Claro. Xestión grupal. Eu teño claro que non estaba preparado para chegar a un vestuario que estaba moi mimetizado co anterior adestrador. Quen andaba por aí nese vestiario? Pois,
amigos meus de todo, pois como Catú ou Dani Portela ou Jimmy, pois que nos conocemos de ir xogar maratóns fai 15 anos, sabes? Sí. Pero despois moita xente de fora que estaba moi mimetizada co anterior adestrador, corpo técnico que lóxicamente está intentando liquidar a súa situación co clube e marcharse co adestrador que os trouxo. Claro. Entón, claro, toda esa situación non era futbolística. Hai unha parte futbolística que é evidente, que vamos a xogar así ou asá, ou que está máis dotado o equipo, ou quen está preparado para xogar ou non. Pero si é certo que na xestión de grupo, pois eu que son unha persona moi conciliadora, moi de intentar sumar, pois nese grupo era extremadamente complicado, polo menos a min foi extremadamente complicado. Sí, ademais na situación que chegas tamén, co equipo estando como estando, bueno, todo sí, a ver, se te cesan, pois se te poñen cando estás loitando polo ascenso ou por meterte en playoff é unha cousa. É raro que pase eso. Pero claro, bueno, pasou ya Antón, quer decir, ou a Juan Carlos Andrés, quer decir, pode pasar. Pero nesa situación a verdade é que doume conta que a nivel de xestión de grupo non estaba preparado. Oye, quero volver un momento ao pasado, dar un salto atrás no tempo, porque adestraches ao Santiago de Compostela División de Honor, aquel equipo, bueno, que se formou un gran grupo de xogadores. Eu creo que chamou a atención que estaba Marcos Mella, que é o irmão de David. Como recorda? É que eu recordo xogar unha vez contra Marcos Mella un par de partidos e decía, este tipo escandaloso. E como recordas ti? Tiñas máis xogadores? Marquinhos tamén conozco ben, porque conozco a Nai, conozco a Chus, conozco a Gonzalo. Son de Teo, de Lugo concretamente. Sí. A ver, vou dicir unha burrada. Vas a dicir que é mellor que... Marcos tiña máis talento que David. A mí me parecía espectacular. É que sí, talento técnico. Vale, que pasa? Que David ten unhas características para este fútbol de hoxendía de velocidade, de un para un, de romper liñas en base a conduccións, de dirección que son difíciles de encontrar e que de feito está en alto rendemento. Eu creo que ainda ten 2 saltiños máis para dar e vai nos dar e oxalá os de. Sí. Pero Marcos, a zorda que tiña Marcos, a súa estrutura física, era unha persona moi alta, moi forte. Que pasa que, bueno, as ferramentas que el tiña a nivel técnico pois non as desenrolou a nivel físico, e hoxe en día o nivel físico en alto rendemento é a base. Claro, sí, porque futbolistas con moitísimo talento que ao final non chegan pois porque non teñen as ferramentas físicas, hai moitos. Despois falaremos de algún outro, que ao mellor estás agora con el, quizás. Pero sí, Marcos era un escándalo. De feito, collino no segundo ano en División de Honor, e cando ele estaba ben, eso era unha locura. Escandaloso. Unha locura. Eso que no equipo había outro xogador, estaba Borja Rey tamén, Tasendis, Castiñeiras. Esta camiseta é de Borja Rey. Sí, estaba un auténtico equipazo. Estaba Ramón, tiña 2 búlgaros, tiña un serbio, tiña un búlgaro pode ser 2 gregos, Niko Todorovic. Bo futbolista. Un animal. Que selección búlgara. Ese era serbio, No. Vale. Pero é un animal, Sí, un animal, un tipo de un 95 que pode... Dianteiro tanque, ¿no? Sí, pero tanque. Pero tanque. Non falaba nin papa de nada. Joder, como facía Santiago traer esa xente de... Pois a dirección deportiva pois conseguía, Antonio, sí, Antonio vai en MotoGP, Antonio, se queres falamos despois del, pero é un fenómeno. Pero sí é certo que os adestramentos eran un pouco extraños para eles, porque, claro, tiña que dar a mitad das instruccións en inglés, a outra mitad po resto, despois tiñas que coller a parte, bueno, era un pouco curioso. Ademais, o equipo cando collemos estaba en descenso directo, tuvemos suerte, en 8 partidos metemos 25 goles, fixemos números a por rei, salvámonos. Que non era normal, non? Pero sí que teño un gratísimo recordo desa etapa. Primeiro que me deran a oportunidade, porque eu estive en Liga Nacional, pero en División de Honor. E despois do ben que saiu, claro. Rematando co tema Compos, queremos preguntarche polo, evidentemente, exaltou a noticia onte. Que opinas da chegada de Luisito ao Compostela? Esa é a pregunta. Así, sin máis. Que opinas da chegada? Crees que é beneficiosa para o equipo? Mira, eu sei que Luis ten detractores aquí, seguramente tamén ten fans, pero, a ver, nesta situación, os adestradores, na miña opinión, que son os máis válidos, teñen que ser futbolistas, o sea, entrenadores que coñezan a casa. Vale? É moi importante chegar e ter un período de adaptación o máis curto posible, vale? Que coñezan os futbolistas, que sepan o que é adestrar o Compostela, que van por todos lados. Van por todos lados. É certo que cando vai ben é fenomenal, pero cando vai mal
hai que ter certo grado de experiencia un pouco, que vos dicía que me pasara a mí, non? Eso Luis neste caso vai no ter, despois a nivel currículum, home, non sei se hai adestradores que teñan máis partidos que Luis entre primeira ref, segunda B, terceira ref, o sea, terceira división, non sei se verá moitos, e menos que vivan en Fontiñas ao lado do campo, que claro, que decir, ao final parece unha decisión lóxica, creo que está capacitado para sacar o equipo adiante, creo. E despois, home, se lle sale mal, pois o apedrerán, como nos apedreran a todos, e se lle sae ben, pois fenomenal. Pero a mí non me parece unha decisión fora de contexto, creo que hasta certo punto é hasta lóxico. Sí, é o mellor, a ver, con Luisito activar un pouco psicolóxicamente o equipo. Sempre que hai un cambio de adestrador se activa. Intensidade. Sempre, ademais, chega unha persona con experiencia, que ten os seus números, que ten as súas cousas, como temos todos os adestradores, pero unha persona que vai chegar ali e os futbolistas vanse cuadrar, eso teño clarísimo. Seguro. Bueno, pasamos entón a esa aventuriña. Pois sí, pasamos esa aventuriña en China, despois do teu periplo polo Compos, que viaxas para China para traballar de director de metodoloxía, non? Sí, no, non sei se pronunciarei ben, Chongqing. Chongqing. Bo chino, Sí, bo chino. Bo chinés. Bo chino, teño aún de chino. Oriundo, sí. Como se deu esta oportunidade de viaxar a... Pois mira, estando no Juvenil Nacional, estando con Alex Otero, que hoxe en día é o segundo adestrador de Iago, tiñamos unha empresa de redactación de lesións e, bueno, estábamos moito tempo xuntos, non? Ele estaba no Noia nese momento, estaba no Liga Nacional Juvenil e chegounos os dous, ademais, estábamos, non sei se era na mesma páxina, porque ele brujulleaba moito internet, e nos chegou a oferta os dous e dixe, mira, estou no Compostela, non vou ningún lado. Vale, ele estaba no Noia con Iago, ele estaba ben, pero cando acabou ese ano que eu pasei no primeiro equipo, despois acabamos a Liga Nacional, o Compostela entende que non teño que seguir, e entón, pois, Iago e Alex firman no Compostela, curiosamente, eu se había proposto para ir ao Compostela, pero resulta que daquela non tiña nivel, o no siguiente sí, pero bueno, cousas que pasan. E fun para lá. Tiveron nivel, Sí, eu creo que sí, eu creo que xa tiñan antes. Pero bueno, ela fun, a verdade que eu tiña que despexar un poquinho a mente tamén, non? Despois do que pasara no Compostela, tampouco esperaba ter que sair, sinceramente, pero bueno, fun ali despexar un poquinho a cabeza e a verdade que estuve fenomenal. En que ano foi isto de... Pues tuvo que ser 2015-16, tuvo que ser. Contas que foi unha experiencia fenomenal, maravillosa, Sí, a ver, ali non hai punto medio, ou estás fenomenal ou non sale. É verdade que, bueno, tamén saíron ben as cousas a nivel deportivo, entrenamos o 19, chegamos a semifinales do que era do cantón, da rexión, non? Que ao final pois eran 40 millóns de persoas, ao final. Bueno. Joder. Estuve moi ben ali, trataronte como un profesional, tiñas medios, teñen as súas particularidades, o tema dos chinos e tal. A ver, conta. Pero, pois, de todo, pois, desde non ducharse despois de adestrar. Non se duchan despois de adestrar, curioso. Duchanse na casa. Correcto. Porque son moi non quise preguntar. Eu tiña un compañeiro chinés que tampouco se duchaba no campo. Non sei por que será. É cultural, el Alberto. Seguro, non, seguro. Despois, non preguntabas ali? Hai certas cousas que é mellor non preguntar. Despois adestrar ás 5 da tarde con un calor que sometía a medo. Moita humidade, non? Moitísima. Despois, claro, os desplazamientos na cidade, que parecía que tal, eran grandes. O sea, entón, se adestrar collías o metro, tardamos unha hora no metro, ida e volta, e tal, bueno, unha locura, pero paseiro moi ben, Despois a nivel deportivo, eles son moi individualistas, o tema do fútbol colectivo o levan fatal. Highlights. Sí, todo skills, todo cristiano, pero a verdade que nos foi ben, e paseino moi ben, e volvín, pois, porque parecía que iba a ter a oportunidade dun equipo de terceira que ao final non se dou. Podese decir, o equipo? Non. Vale. Un equipo que descendeu ese ano, vou dixer así. Faremos investigación, Víctor. Ao final, pois, firmou outro compañeiro, e nada, ese ano, pois, fixen análisis para o Vallecado, gravábamos, e facíamos análisis de partidos de segunda B, de división de honor juvenil, e ese mismo ano xa me salió a oportunidade do Santiago. De algo máis de China, algunha anécdota divertida ou algo que poidas contar? Anécdota divertida, bueno, pois vou contar a do españolito que adestra ás 5 da tarde. Sí. Acaba de adestrar ás 7, un calor que mete medo. A min levaban, me traíanme a casa, ou íbamos en metro, pois todo que era o corpo técnico, non? Eu tiña 2 serbios, un portugués, e despois tiña 29 adestradores chinos, os que viñan sempre 2 ou 3 para aprender un pouquinho, non? Joder.
Todo en inglés, dis que falabas. Sí. E despois, claro, chegas a sitio de destino, non a casa, pero sin o sitio de destino, o españolito, vamos tomar unha cerveza. Que peligro, Vamos tomar unha cerveza. E claro, o head coach fala de tomar unha cerveza, alaban todos a tomar unha cerveza. Pido unha cerveza, ali son de medio litro, vale? Pido unha cerveza, bebo un chupiño, e cando bebo, vexo a todos... Borrachos. No, de penalti. Hostia. Os chinos. Os chinos, sí, sí. Pues son de beber ali en Asia. Os chinos. Os chinos japoneses. E dixo, hostia, bueno, pues bebo o máis rápido posible. Tratándome culturalmente. Un trago non era capaz, pero claro, o típico do español, pues, pongo outra que apago eu. Bueno, damos 4 ou 5 cervezas. Bueno, facía calor, tampouco tal. Pa casa. Bueno, digo, pois isto será así. Pois, que sei, o día siguiente, os 2 días siguientes, mesma historia. Vamos tomar cerveza. Sí. O mismo. O día siguiente chameme Mr. King, o presidente, o dueño do club. Want to speak with you, head coach, bla, bla, bla. Fenomenal. Alabo pa oficina, un edificio caralludo, unha oficina cristalera, tal. Buah. Está Mr. King, Mr. Leao, que era el segundo del, aparte de min, que era de head coach, pois el tiña pois un responsable chino. E dice, bueno, mira, non podemos salir de festa todos os días, porque claro, e dices, para. Eu vou, sabes, tomo unha caña e vou para a miña casa. Estos mazaros que tes aquí son os que se beben de penalti, toman 5 ou 6 e van abanando para casa. Mira que me estás contando. E dice, no. Aquí, isto aquí non se fai. O sea, se ti falas de tomar unha cerveza, é que tes que mazarte como un pior. Claro, exacto. Mira ti. Claro, eu non sabía. Mecha corta dos chinos. Sí, a verdad que sí, líanse. Unha locura. Entón, ao final, pois, chegamos ao sitio de destino, ademais, Drasko e Milos e máis Joao, que eran o portugués e os dous serbios, tiñamos os apartamentos ali nun tal, entón mandábamos os chinos para casa, tomábamos unha caña nós e despois íbamos para casa. Tranquilo. Pero decir, non se acabaron as cañas, pero, entón seguían. No, un par de cañas. Pero un par de cañas, 40 graus despois de adestrar, sabes? Ademais, sin duchar, porque non te pides duchar. Sí, no, é casi obligado. Claro, tomas unha caña, unha Coca-Cola, o que queiras, e vas para casa. No, pero estes chinos son terribles. Joder, terrible. E bueno, despois volves a Galicia, se ha hecho Santiago de División de Honor, pero queremos pasar xa a ir directamente ao fútbol senior. Como se dá ese paso do faz a tempada no Santiago, chega ao Estradense? Sí. Pois chámame Toño Cambo, eu non conocía, é o primeiro ano que está Toño, entón pois ten que cambiar un poquinho todo, non? Antes estivera Tinto. Non estivera no Berta Virán, son Javi Touriño, sí, Javi Touriño. E bueno, queren cambiar un poquinho todo, manter esa estrutura da estrada e tal, e fálame, eu creo que me chaman, eso é opinión, un pouco por Pepe Rico, que tamén tiña, pois era o segundo de Luis daquela, e bueno, había estrado a Borja nos juveniles, e bueno, creo que vai un pouco por aí. Nunca preguntei, vale, pero habrá que preguntar. Pero a verdade é que non tiña relación con eles, esa é a realidade. Entón falolle un pouquiño, pois eso, de que veño un pouquiño da base, eles querían pois renovar o equipo, de ter xente nova, se pode ser da estrada ou da contorna pois mellor, e potenciar un pouquiño todo aquilo e tal, e nada, e chegamos a acordo e aí empezamos, e aí onde pois empezamos fichajes estos pois de Juanín, de Borja, firmamos rapaces de Santiago, firmamos, bueno, hubo un rara avis que foi Estefan, de Piñol, pero por eso porque era amigo de Toño. E bueno, é certo que el nos daba unha pose que mellor con un equipo pois quizáis tan novo pois nos gustaba moito, e firmamos Ander, bueno, e armamos un equipiño en que teria era para non pasar apuros, porque o presuposto baixara moitísimo, e nada, fixemos unha primeira volta increíble, eran 42 puntos, daquela foi récord, logo o superou creo que Montañeros e creo que Villalonga do ano pasado. Mira ti. Tuvemos iras de ganar 11 partidos seguidos, unha locura. Ao final da temporada se nos caeu o equipo, temos lesiones eso de Juanita Valo, de Juanín, de Piñol, tivemos 3 ou 4 xuntas, non aguantamos. Metimos 78 goles, pero nada, fixemos promoción de ascenso e nada, non se dou a circunstancia de que tiña que subir de terceira e non baixa tal, e quedamos na categoría. Sí, ese foi así. Así chegamos. Pero bueno, claro, ao final viña o Estradense de onde viña, porque claro,
Tives o Estradense que está actual, que está hoxe en día, e había moitísimas diferencias, imagino, co Estradense ao que chegas ti, non? Sí, pero eso non foi tanto un ano, foi máis un proceso, sabes? Tiña bastante claro, creo que Toño tamén, que o equipo tiña que mellorar un pouco en estrutura, non? Do primeiro equipo, pois é un corpo médico pois con sitio onde traballar, pois unha metodoloxía de traballo onde houvese que adestrar. Manu Blanco axudou moito en todo este proceso, porque ao final nos ao principio chocamos bastante. Ti é blanco. A ver, de boa maneira. Ten carácter. Sí, pero ben, porque él quería entrenar, él quería estrar, de estrenar e veña tralla, non? Pasa que lle gustaban certos exercicios que tiñan moito condicionante físico, pero claro, os quería de outra maneira, pois, por exemplo, el gustañe moito as conservacións, e a min gustame que as conservacións pois teñan un obxectivo, ou que teñan direccionalidade, non? Incluso que teñan a veces posicións, non? Pois que son as conservacións, perdón, que eu son Lleito tengo algo de entrenador e aquí tamén. Non, unhas posesións. Unhas posesións. Vale. Non sabía que era un, bueno. Por tanto, Manolito Blanco que é o preparador físico. Sí, claro. E nada, pois fomos adaptándonos un ao outro. Ele é un grandísimo profesional, vale? Xa che digo, pois eu creo que aos 3 meses, 4 meses, xa pouco falábamos deses términos, non? Pois mira, esta semana vamos traballar, que sei, transicións ou o que fora, e ele xa, pois, propoñía algún exercicio, pois se modificaba o que entendía que tiña que modificar, e despois xa non hai problema de fíxate 5 anos e unha relación buenísima. Tiña que haber boa sintonía para que viñese todo o que veu despois, porque a segunda tempada xa Alberto, esa primeira boa tempada, na segunda pois conseguides o... Sí, apuntálamos un poquinho equipo, vale, ben... Ademais con xente que ti xa conocías moitos, non? Sí, xa claro. adestrados de pequenos no campo. De pequenos, despois xente tamén que conocía a Manu, que había adestrado, pois que se Brais Vidal ou se te conocía como Brais Calvo ou Caraván, ou, bueno, pois tamén foi moi importante pois poder recuperar a Mateo, incluso Fafú. Bueno, a ver, futbolistas moitos que eran estradenses ou que se habían xogado na Estrada, pois ben no Estudiantil ou no Estradense. A verdade é que fixemos un grupiño moi bo. Eu non sei dicirche exactamente, pero os últimos 3 meses, quizáis, da tempada, creo que foi o equipo que mellor xogou o fútbol que eu adestrei. Estamos falando do ano do ascenso. Sí. De segundo ano teu no Estradense. Sí, os últimos 3 meses, ademais, dunha maneira da maneira de xogar que quizáis a mí máis me gusta, non? Pois de someter o rival, de ter moito balón, de máis ser capaz de transitar, de ter posesións para mover estruturas de equipo rival e despois chegar a zona de finalización con moita ventaxa, bueno. Era un equipo tamén que joder, Javicho, Manuti, Vicente, Brais Vidal, Brais Calvo, Borja Míguez anotando goles a Cristo. Si meteu 22. 20 creo. De feito non quedou máximo goleador porque o último partido en Villalonga que xogamos pa él, podes decir. Sí, non, porque é así. Fallou un penalti en Villalonga e non quedou máximo goleador por eso. E nós non quedamos campións por eso. Claro, porque quedou primeiro Pontellas. Pontellas, correcto. Vos 28 goles en contra en 38 partidos, sí, Alberto. Eso... Sí. E apretando alto, rocosos, sí, pero ademais estábamos moi poquinho tempo cerca da nosa área, pero non quería olvidar unha cousa, que todo isto que fixemos no Estradense, unha parte fundamental, senón a máis importante, que había unha base moi importante de xogadores da Estrada. Correcto. Coñecían o clube, coñecían a idiosincrasia do pobo, coñecían, pois tiraban polos xogadores do Estradense, os Manuti, os Javichos, Vicente, os Coque, Peiteado, Silva, sabes, claro, eu mellor olvídome de algún seguro, pero que decir, esta base do que tiña Estradense e da xente de ali era fundamental en todo, pois porque paraban moitísimos golpes que podían vir de fora, e despois, cando había que poñer algún firme, pois sempre falaba Javi, Manu, básico neso, eso pasaba yo Lugo con Pita Sebane, por exemplo. Pois sí. Xo estaba pensando, Javicho, Manuti, Pita Sebane. Sí, é que é moi importante que esa xente identificada cos colores do clube, que sean do pobo, que ademais pois sean capaces de falar pois cos directivos cando hai un problema, porque algunha discusión sempre hai, pois con aficionados, bueno, pois tamén Manu é da Estrada, Manu Blanco, e iso tamén axuda moito. Bueno, eu creo que se deron moitas circunstancias, non só adestrador, evidentemente, moitísimas circunstancias para que o Estradense fixera esa base, que eu creo que é unha parte importantísima do que agora se está vivindo, non? Correcto. Sí, e hoxe en día que de feito están Manuti e Javicho. Sí. Entre as tías están os dous entrenadores. Sí. Víanse xa maneiras daquela de entrenadores ou... A Manu quizáis non tanto.
A Manu picoulle despois. Porque Manu é así como máis, un pouco máis tímido, mellor pode ser. Non é tímido, máis eu. Manu é unha persona que, bueno, que ten empresa, que está acostumbrado a levar grupos, pero el creo que daquela o vía máis de maneira individual. Non? Creo que cando dixo de xogar no Estradense, pois fixo un ano de fútbol sala, creo. Sí. E despois adestrou en terceira regional, o Sporting, no Sporting en segunda. Bueno, subiu unha categoría, o que foi cando lle empezou un poquinho a picar. É unha persona inteligente, está ben formada, de Javi, que che vou dicir, pues, Javi ten fútbol por todos os costados. A Manu, a Javi xa lle vía máis. Máis interese porque facemos isto, porque tal, porque buscamos isto, mister. A min gustame moito cos futbolistas, pois preguntarlle. Futbolistas ou corpo técnico, como ves isto, como farías ti, como tal. Despois, lógicamente, a decisión sempre toma o adestrador, non? Pero sí que me gusta ter moita información, porque a veces danche ítems que ti non tes, ou que non ves, ou que estás obcecado, ou danche unha solución, ou mellor dinche o que non hai que facer, pero dincho. Claro. Mira, de feito temos unha pregunta de Javicho que di: por que un toque? El sabe de que vai. Unha aperta para vos e para Alberto. Sí. Que se refire con isto de por que un toque? Sí, é unha cousa máis, dimo moitos futbolistas que tuve. Eu enfadame moito cando o fútbol se permite xogar a 2 toques e ti xogas a 1. Cando non estás apretado, e sobre todo con risco de pérdida. Porque se non estás apretado non é necesario. Non é necesario. Entón, eso é culpa nosa, dos adestradores de base, sobre todo, que... Apunta-mo. Que, nada, estamos facendo sempre pois conservacións, posesións, xogar a 1, 2 toques, xogar 1, 2 toques, e a veces o fútbol necesita esa pausa. Eso facía fenomenal Vicente no Estradense. Esa pausa, ese medio segundo de pensar antes de xogar, de non estar apretado e non arriscar pase, cando podes conducir, pois porque vas a superar con pases e tes camiños libres abertos. Bueno, a min gusta pois o fútbol un poquinho desa maneira, e claro, repito moito nos adestramentos, eu sei que o terceiro adestramento están hasta aquí. Pero por eso repito. Así, desde a distancia, claro, xa se poderá decir, cal era o teu xogador favorito dese equipo? É complicado, claro, pero... Que o equipo aí falas de Vicente, o meu era Vicente, por exemplo. Que despois se mantén, ademais, claro, esa base. De que ano? Dos 5 anos? Claro, que son 3 anos despois en terceira con anos individuais, por exemplo, Brais Calvo, ano... Si te tens que quedar con un xogador de tus entrenatos o Estradense. Brais Calvo, a tempada do playoff. Brais Vidal, hai moito bo futbolista. Bueno, vou che dicir un que non o vas creer. A ver. Caraván. É que... Ollo con Caraván, Tralazo, sí. Caraván, a ver, é fenomenal que este no Estradense, pero é unha pena que non tuvera, pois non sei se a posibilidade, a ambición ou de darse pasiño máis, non? É un futbolista dos que non hai, porque é máis rápido do que parece, que nos duelos gaña moitísimos, con balón mellorou moito, cando chegou, pois creo que xa mellorou moitísimo con Gelucho cando tuvo no estudiantil, despois cando chega comigo, pois posiblemente lle demos unha voltiña máis, porque estaba moi acostumado a xogar dentro, así como lle gusta a Gelo, pois mete moita xente por dentro, ainda por si sigue querendo xogar aí, pois buscou máis perfiles, permítese apretar moi alto, porque gaña duelos un parón e ademais é capaz de volver as costas, no balón parado fenomenal en defensivo, e no ofensivo, sobre todo se as pon Brais Calvo, que ademais ten esa tal, pois moi ben, a verdade, que é un futbolista que non fai moito ruido, vale, podría che dicir, pois por rúa é fenomenal, Brais Calvo no seu prime, é o futbolista de máis talento da terceira, Brais Vidal cando está ben, é moitísimo, Juanín, cando está con chispa, pois é malo de aguantar, pero sí, sabe, digo porque se lle digo a ele. Borja Míguez é un 8 en todo, non é un 10 en nada, o sea, non hai defensa de terceira división que non este hasta... Que pereza de futbolista. Sí. Choca e saca tarjetas, e saca tal, é un futbolista que eu sempre tería no meu equipo, porque é un perfil de futbolista dos que quedan poucos. É un futbolista que ademais se ti eres capaz de xogar con 2 dianteiros, o outro dianteiro se está listo hinchas a meter goles. Bueno, houve varios futbolistas, é unha pena que non pode decir máis, porque algún se me vai a enfadar, vamos salir de aquí e a veis se me enfadar seguro. Pode ser, porque son 3 anos exitosos despois en terceira, un Estradense super recoñecible de Alberto Mariano ao final. A primeira tempada é a do Covid, que dades décimos, midade de táboa ben. Sí, é unha pena porque sempre empezamos mal. Sí. Sempre empezamos mal. Xa estamos nesa costa arriba e parouse na xornada 29, creo que foi,
creo que ese ano hubiéramos estado cerca dos de arriba, creo. Pero bueno, todos son elucubracións. Vale? Esa segunda tempada podemos xa falar dela, porque espectacular. Ese, bueno, era un formato extraño, pero conseguides chegar a unha semifinal de playoff contra todo pronóstico, tivéstela, bueno, fala ti dese ano, porque... Un ano de altibaixos. Ese ano estiveron a punto de cargarme. Pois xa ves. Sí, foi a peor seguir a miña como adestrador. Perdimos 5 partidos seguidos. Os 5 partidos por un gol. Contra Ourense, contra Compostela, que en Salázaro 2-3, cando nos poñemos por diante 2 veces, contra Arenteiro, bueno, pues, douse esa xira de resultados, os 7 partidos xogamos contra o Barco, decidimos nese momento facer cambios no equipo, pues, porque que as sensacións non eran malas, o equipo perdía. Creo que estábamos, non sei se era penúltimos ou antepenúltimos, Mira ti, nunha liga que descendían 8 despois dos grupos, entón, claro, nos tiñamos que buscar alguna maneira. Fixemos un partido perruno, malísimo contra o Barco, bueno, non sei se malísimo, pero peor que o mellor algún dos que perdemos anteriormente, gañamos un 0, e a partir de equipo empezou a gañar, acabamos facendo nos últimos 3 encontros, creo que fixemos 31 de 39. Acabaste esa tempada moi ben. Sí, foi unha temporada na que foi un momento que non pasei mal, despois foi indo cara arriba, acabamos increíble, pois a sensación contra o Vilalbés, o 2-0 na casa, que é histórico para min, Sí, eu creo que o que nos dá cando nos metemos para xogar esa fase que che daba acceso ao playoff, pois nos viñamos de gañar o último partido contra Ourense, contra o CF. Sí. Se non gañábamos, nos metíamos para o grupo de abaixo. Bueno, pois gañamos, festa na estrada, fixemos salir os futbolistas, os aficionados, fenomenal. Bueno, xa estaba. Primeiro partido vamos a Silva, nesta fase de ascenso, facemos unha primeira parte terrible. Das poucas veces que grito no vestuario, pois no descanso, isto é unha vergonza, se non quere xogar o ascenso non xogamos, non pasa nada, metemos xuvenil, estamos non sei canto, non sei se funcionou ou non, un 4. Funcionou, é que ese partido recorda, un 4. Javicho, de feito. Un 4. E despois, no seguinte partido, que é contra o Fabril, aí estamos fenomenal, 5-1 gañamos, creo que ese o partido no que nos fai creer a todos pois que o Estredense é capaz de chegar, porque Villalbés tiña moitísima ventaxa, moitísima, e fai nos creer. E despois a seguinte xornada vamos a Villalba, marcamos no 91, o 92, marca Óscar. Mas ese ano tiñamos unha segunda unidade fenomenal, todos rapaces de 19 anos. Mira Óscar agora. Óscar, Ángel Muñiz, Edu Taboada e Sergio Mulero, todos senior de primeiro ano. Entón, claro, ti cambiabas, ao final facías cambios tamén para renovar pernas, pero que ese xente voaba. Voando, claro. Voaba, o sea, o gol que metemos en Villalba, creo que é un balón que rouba Ángel, que lle dá espacio a Edu Taboada, que fai o recorte, que dá balón ao segundo pau, desas transicións que os futbolistas se enfadan porque faz 150 a semana, eu as fago, e chega, pois, Lubi, que é o lateral do lado contrario, non o interior, o lateral, tírase o chan e mete, bueno... E despois ese último partido na casa que esboura, o novo municipal. Sí. E despois o que sabemos que foi ese partido en Vila García, que pena, Sí, foi unha chulada. Mira, primeiro o partido co Alondras, non? O partido co Alondras, bueno, playoff, Alondras, de Otero, bueno, vamos, en principio contra un equipo que está chamado a fazer outras cousas, chegamos ali, plantexamos o de sempre, cando podamos ter balón, cando non temos que correr, temos que apretar moi alto, nos entendíamos, non sei se correcto ou erróneamente, que físicamente andábamos moi ben, eu falara con Manu, o Manu dixo, zapatilla, que aquí estos rapaces aguanta, bueno, pois zapatilla, aí vamos. E no minuto 60 ou 70, pois expulsan a Piñeiro. O central. A Piñeiro. A vos. A Piñeiro? Sí, a Piñeiro. Despois expulsan a... No, a quen? Non expulsan un do Arousa? No, pero eso foi no Alondras, no partido de Alondras. Estamos falando de Alondras, vale. Sí, no partido de Alondras. Había moitísimo calor porque con isto do COVID pois se pararon moitas xornadas, e creo que estábamos en junio, a primeira semana de junio, un calor terrible, e nós con 10 e tuvemos a suerte de que había unha parada destas de calor para refrescarse e tal, que chaman agora, entón fixemos como un tempo morto. Entón collín os rapaces e vamos a ver, estamos con 10, se isto chega a prórroga vamos a pasar mal. Presión alta todo o campo, 1 para 1, menos 1 na última base, Farley. A morrer. Sí, a morrer.
Por momentos roubamos alto, por rúa ten unha moi clara, creo que pega no pau, por rúa ten outra, Sergio Mulero ten outra, no momento nos metemos atrás, eles fallan un pase na base e marca Mulero, 0-1. Eso foi apoteósico porque era con 10 contra Londras, un montón de xente en Cangas, un montón de xente da estrada, pois eu que sei, bandeiras, xente esperando o autobús, despois festa no pobo, bueno, eso foi. A verdade que foi unha sensación moi boa porque víase xente da estrada, pois enchufadísima. E feliz. É un pouco o que está pasando este ano, eu creo. Porque moito do que faz é para que a xente este feliz. Sí. Nós tamén, evidentemente, tes o teu ego de, bueno, mira o que conseguimos, pero non, tibes os rapaces feliz, os directivos chorando, os aficionados pois de festa e dis, joder, pois isto vale a pena. Sí, isto vale a pena. A pena foi despois ese... Despois nos semos co Arousa. Co penalti de Brais, Sí, non esa estuvo tempada mal, de Brais. Era complicado tamén, podía ir o empate, non? Sí, claro, nos teníamos que gañar, claro. De feito empatamos. Prórroga, máis. Un partido duro. Eu de feito no descanso teño que cambiar a Javicho. Creo que foi correcto, pero penalizounos no sentido de que Javicho sí que ten esa pausa, ese saber estar, esa veteranía para xogar o playoff, pero tal como estaba o encontro era visto que iba a haber expulsións, era visto porque había moitísima presión, e nada, cambiei non nos saliu mal nese sentido, expulsan a Ross, creo que do Arrosa. Sí. Somos claramente dominadores, ten Ander, ten Mateo, ten Edu, ten Piñeiro, ten Juanín. O penalti. Despois, claro, Brais viña dunha lesión, se lesionaran a Begondo a fase de ascenso, e claro, a Brais é un rapaz que ten un talento para o balón parado fora do común. Xa na prórroga, porque na prórroga te permiten un cambio máis, non? Pois puro cambio, vou meter, a ver se hai algún balón parado, a ver se é capaz de filtrar, eles estaban xa con 9, nos emborcados, pois balóns na área, claro, eles tirándose o chan, pois os balóns non volvían da grada, gol, eu que sei, había un francotirador, había partido de ascenso. Sí, total. Na prórroga, pois, penalti. E digo, hoste, teño Brais no campo, xa está. Un Brais que estivo toda a tempada en estado de gracia. No, increíble. Suele pasar esas cousas, tío. Fallan os penaltis, os máis... E ao final, pues, como é a narrativa, máis? Creo que fixemos todo o que estaba na nosa man. Evidentemente, o primeiro é animar a Brais, porque o falla o que o tira, evidentemente. E non estaba nós. Fixemos todo o que estaba na nosa man. Creo que fomos mellores, sinceramente. Non fomos capaces de marcar 0-0 e para casa coa sensación de que estábamos nun momento que podías gañar de calquer equipo. Pero bueno, ese partido non quiso entrar e nada. E sería bo, ti crees, para a Estrada realmente ascender? É que eu recordo daquela, que se falaba bastante na Estrada, había o rumor por aí, de que o mellor non me interesaba demasiado ascender que bueno, xa che digo, esta cosa que se fala tal, sí, bueno, por tema de desplazamentos e todo eso. Evidentemente o club tiña que dar un saltiño máis, pero eu creo que calquer equipo que sube, en la que quedes último en segunda ref, o ridículo non íbamos facer, xa cho digo, porque con ese bloque de futbolistas seguramente podéramos sumar algunha ficha máis. Era un ano para disfrutar, pois como lle pode pasar ao Villalbés ou como lle pode pasar a quen sexa, non? Curso a Arousa ese ano. Sí, despois. Claro, de feito baixou ese ano. Eu creo que a afición da Estrada merecía ese aniño. Porque despois tedes ese último ano teu, media táboa, moi boa tempada. Sí. Non sei, como se deu esa saída final o teu equipo, entre comillas, que están aquí os dous, de feito. Sí. Como se deu esa saída? Pois, mira, ao longo da tempada tuvemos moitos erros. Eu o primeiro, vale? En distintos estamentos, pois fomos demasiado permisivos con certos comportamentos de algúns futbolistas, pois algúns non podían vir a adestrar, outros sí. Tiñamos esa experiencia de vir dun equipo que ven de facer moi boa temporada, a ver como se reflicte na seguinte, pois tamén me valeu para moito, non? E ao final, pois si é certo que nos salvamos 3 ou 4 xornadas antes de que acabara a Liga, acabamos octavos. Eu creo sinceramente que para o estradense, despois de haber perdido fichas, pois como Porrúa, como Mulero, como Edu, etc. Bueno, pois non sei se é un éxito, pero é unha posición notable quedar octavo co estradense. Eu percibín que parecía como un fracaso. Que despois falas con todo o mundo e todo o mundo che di que non, pero como que no ambiente, pois mira, ano pasado que fixemos, este ano con algo parecido, pois ao final quedamos a 2 postos ou 3 do playoff, a poucos puntos.
E entón eu cando falo con Toño decido marchar, de feito falamos, mas foi unha conversación dura porque, claro, el chorando Son moitos anos, moitos problemas. Entón, claro, dixe, mira, isto é moi fácil, ou cambiamos a 10 ou 12 futbolistas ou teño que marchar, e como eu lle teño cariño estradense, evidentemente, e a ti tamén, é mellor que cambies o adestrador, vale, que xa ten un discurso de que leva aquí 4 ou 5 anos, e que manteñas o bloque do equipo, a base, aquí con 4 ou 5 cousiñas vas poder ter unha clasificación parecida a esta, e despois, depende do ano, pois, podes dar ese saltiño para arriba, que nunca se sabe. Dixome, se fai falta, votamos a ti queda, votamos, non é así, non funciona así, Toño. E nada, pois isto creo que foi un martes, creo que estábamos en maio ainda, porque está a semana despois de acabar a tempada, porque tamén había que darlle o Estradense a buscar equipo, a buscar entrenador. Entón, claro, ese viernes tiñamos unha cena de despedida ali no campo e tal, e nada, comunicamos os futbolistas, a chorar un pouquiño e nada máis. Despois... E o Estradense que está este ano, bueno, xa para acabar co tema do Estradense, que está este ano nunha situación, bueno, pues espectacular, non? Sí, a verdade que estamos todos contentos. Ti consideras que parte do éxito do Estradense é tamén, bueno, gracias a ti un pouco, non? Porque ao final a base que falamos antes, a base do equipo como que un pouco a fixaches ti, siguen os mesmos. Hombre, a ver, non sei se consideras un pouco teu este éxito que está tendo entrenaches os dous entrenadores que teñen agora, sabes? O éxito é dos que están, vale. Hai un proceso, falábamos antes. Claro, a ver, o éxito dos que están, evidentemente. A mí pero que sin Alberto pensar que puxen un graniño de area. Correcto. Gústame pensar eso. Non sei se acertada ou equivocadamente, pero si é certo que unha base moi importante dos futbolistas pois estiveron comigo, dos adestradores tamén, se me apuras, bueno, pois non sei se a metodoloxía de traballo, incluso o Estradense deste ano é moito máis parecido que xogábamos cando estaba eu pois con Nacho, con David, bueno, gustame creer que sí que teño algo que ver, pero para nada apuntarme méritos, méritos que están, dos futbolistas, do corpo técnico, de toda a xente que está ali, pero evidentemente eu contentísimo de que o Estradense pois este canto máis arriba posible mellor, excepto na última xornada que xoga contra min. Esperemos que non te este xogando nada moi importante. Bueno, espero estar salvado e o Estradense que este primeiro xa. O sea, xa estaría ben, sí. Claro. E despois, bueno, pasas esa etapa no Arzúa, non sei se fai rápido a fichaxe, fala rápido con Gómez ou como foi o tema. No, que va, ao revés. Tiveste moitas ofertas. Si é certo que me chaman rápido, Son listos, digo a verdad, porque ademais eu a veces son demasiado transparente, creo que a veces non me beneficia moito, pero dixen, a verdad, mira, eu tiña un equipo de segunda ref que quería ir, que sabía que estaba un galego de segunda ref. Sí. Podes decir? No. Podemos miralo fácil, ese sí que fai ser fácil. No, que estaba sen adestrador, eu sabía que pode coar outra. Estaba, logo houve uns cambios neste club que fixeron que viñera outro compañeiro, pedinlle ao Arzúa pois que esperara, non te quero mentir, pois isto pudo ser primeiros de maio, que esperara, non sei se foi a primeira ou segunda semana de xuño. Sí. Vale? Hostia, esperar un mes polo entrenador. Sí, no, por eso, no. Pero que o Arzúa se me había chamado anteriormente a outras tempadas. Eu sabía que, ao final, é moi bo estar onde te queren. Sí. Vale, porque se hai moitas dúbidas, ao final pues, xa empezas con un menos un, con detractores, este que ven, este tal. A mí me gustan máis altos, ou máis baixos, ou máis delgados, ou con máis pelo. Sí, porque ao final todo mundo ten dereito a opinar e tampouco lle pode gustar a todo mundo, non? Bueno, todo mundo ten dereito a opinar, pero... Sí, a ver, pero podo opinar dunha cousa que non teño nin idea, entón, no, ti podes opinar, o sea, que a tua opinión sea máis respetable non é diferente, pero ti podes opinar do que sea, aficionado máis, aficionado ao final, pois a mí non me gusta este, me gusta aquel, vale, fenomenal, pois non lle podes gustar a todo o mundo. É certo que me querían desde facía tempo, presentarme un proxecto interesante, ao final o do outro club non saeu, cambiou directiva, cambiou tal, cambiou todo, bueno, e non saeu. Si é certo que tuve outras de terceira ref, pero sí que lle prometí ao Arzúa que se quedaba en terceira ref que iba a ser con el, se non subía de categoría. Que feito os outros que chamaron, pois dixe, mira, estou esperando por outra cousa, moitas grazas e tal, porque todo o que te chama tens que tratarlo con toda a educación do mundo porque te está ofrecendo traballo e hai que ser agradecido a xente que te ofrece traballo.
E o que che decía, pois ofreceme un proxecto de moita xente nova, pois querían facer un poquinho, non un plagio, pero si unha copia do que se fixo na estrada, pois contar xente xoven, facer unha base, bla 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 bla. Sí. Eu nese entorno pois creo que me sinto cómodo traballar con xente nova porque son como esponxas, porque acepta correccións, porque bueno, pois cerca de Santiago, sí, mas tiñamos unha base moi boa de xente que saía do Compostela Xuvenil, máis algún que veu do Celta, pois, por exemplo, Lucas Antañón. Boa tempada de Lucas contigo. Sí, sí. Falámoslo aquí, de feito, sí. cando veo. Sí. E, bueno, ao final, pois, alá fomos. Os 3 ou 4 semanas, bueno, empezamos a implementar cousas, lóxicamente, cando chegas a un club, tens que cambiar certas cousas, non? O director deportivo que me leva, marcha. Eu, inmediatamente, marcho. Sí. Este que me ficha, por que marcha? Pois porque había cousas que queríamos facer ou que tiña pensado facer ou que me había prometido que íbamos facer que non se podían facer. Eso que era? Eso foi ao principio de temporada? Sí, sí. No, ao principio. Ao principio de temporada. As 3 semanas. O sea, ti chegas e as 3 semanas e che vas... 3, 4 semanas. Isto foi, pois... Creo que empezamos a adestrar a última semana de xullo. Creo que está aquí en marcha a terceira semana de agosto ou cuarta ou algo así. Entón, el cando marcha, digo, pois, marcho contigo, lóxicamente. Como non pode ser de outra maneira. Non me fagas isto. Se marchas ti, pois non podo marchar eu, e aí nos quedamos. E nada, ben. Primeiro ano ben, non salvates vos bastante. 16 sub-23, unha base fenomenal, unha base que se podía manter era increíble, pero era unha liga que acababa en abril. En abril, que se a segunda semana de abril ou terceira de abril. Marcharon todos. E resulta que, claro, acaba esa liga e hai un montón de equipos de preferente con posibilidades económicas que empezan a chamar a futbolistas. Ofrecéndolle, xa, claro. Entón, pois a directiva di que sí. Claro, son futbolistas que non podes firmar nos seguintes 6 meses. claro. Entón é cando decido marchar. Explica yo, decir, mira, tens que entender que claro, sufrimos este ano para ter unha base, para ir mellorando ano a anos, e a mitad dos futbolistas xa non poden volver, e a outra mitad, ao mellor, somos que non queremos, que non era exactamente así. E, lóxicamente, este proxecto que nos tiñamos para crecer, porque ao final ti como adestrador tamén queres crecer, non? Claro. Nosotros nos entendíamos que o clube pois tamén quería crecer nese sentido, non se podía facer, entón decidimos pois salir. Claro, saes, despois chega Chus Baleato a Orzúa, hai un equipo totalmente novo, e foi o ano pasado que foi un pouco, bueno, non saíron as cousas, e chamante a ti para intentar levantar a situación, pero casi imposible, non? Non, amigo, cando me chaman, tiñan 6 puntos en 18 partidos. Despois, facendo números, había que facer números de campeón con 2 puntos por partido. Nada. Ni sequera te se tuve salvado, porque a salvación estuvo en 40-41. Se chegas a conseguir, Alberto. Non, a ver, a mí me preguntaban, pódese facer? Non, pódese facer todo. Pero chegaron e dixo, de feito, cando me chamanme ao mediodía, foi un martes, acordo, porque tiña frontón. Mira, queremos que veñas, a afición quere que veñas, que temos que darlle a volta a isto, pero xa sabemos que estamos descendidos, pero bueno, queremos competir hasta final de temporada porque o equipo non está dando boi máis e tal, non sei tanto. Digo, mira, vamos a ver. Tedes que firmar un adestrador que lle faga ilusión, lóxicamente, adestrar estes 16 partidos que quedan en terceira, pero sobre todo que vaya pensando en facer un equipo ano que ven en preferente. Vale? Porque isto é máis lóxico para este teu club, para o vosso futuro e tal. Bueno, pero que non sabemos e tal, non vos preocupedes, vos preguntade por aí, que seguro que hai adestradores, e non hai problema, vale. Chamaron a media tarde, é que non damos encontrado, non sei que, vamos a ver. Podes chamar a este, 5 nombres. Non se fixo, As 9 da noite, eu estaba no frontón, todos os martes vou xogar frontón, e había ido. Estamos frontón ás 9, mira, estamos aquí no Milladoiro, ao lado da tua casa, ven cear. E xa se pechou. O sea, como de Lendoiro. Ao final, mira, era moi difícil que adestrar ese ano. Moi difícil, porque estábamos en febreiro xa. Entón, cando non te chaman en febreiro, me pode pasar o que pasou agora no Compostelo, o que lle pasou a Michel en Arosa, pero as posibilidades de adestrar son poucas. Por favor, haznos, pois, ben, total non vas a adestrar, que máis che dá. Dicía, mira, isto non é ningún caramelo para ningún adestrador, O sea, este equipo vai quedar último. Penúltimo, pero este equipo que ten uns números, bueno, sí, pero ti xos conoces e tal, os futbolistas, non sei que, e bueno, e a la fun.
Non se puido facer nada. Mira, temos unha pregunta de J. Nieto Villar, que é un seguidor mítico do Arzúa. Bueno, el non nos pregunta por Arzúa, pregúntanos por a tua experiencia no País Vasco, que traballaches no Eibar. Sí. Isto é certo? Non traballamos, a ver, estuvemos co primeiro equipo a través de unha formación da Federación Española de Fútbol. Estuvemos ali, estuvemos co Eibar unha semana, fomos ver o Bilbao, mas fomos ver o Amorebieta. Cando foi isto? Non sei, foi en outubro ou en noviembre. Sí, con Joseba, con Echevarría. Moi ben. A verdade é que, es fútbol profesional, os oídos que teñen, como traballan con programas de análisis como Media Coach, as metodoloxías de entrenamiento, como fan os análisis do rival. Moi chulo. A verdade é que nos trataron fenomenal. Eu nunca me cansarei de agradecer tanto a Federación Galega como a Española, e o Eibar propio, a xente do Eibar, a Joshua, a Joseba, a Maya, a todos, trataronnos fenomenal, nos meteron no primeiro equipo, o sea, non é típico que che levan pa ali, mira, non che levan ali, levan charlas, dirección de adestramentos, dirección de partido non, lógicamente, non podes estar abaixo, aí estábamos no palco, pero a verdade é que foi moi chulo. O Eibar que aparte é un pouco un exemplo, non? Porque é unha cidade moi pequeniña, joder, que ao final está aí, leva aí na elite non sei cantos anos. Sí, a verdade é que non sei se terá máis habitantes co Carballiño. O que fan ten moitísimo mérito. Falamos outro día. Moitísimo mérito, estaban acabando a Ciudad Deportiva, nos levaron a Llavela, tal, e de momento estaban adestrando con poucos medios. Claro. Con poucos medios. E todo iso que aprendiches, estálo levando ahora a cabo na actualidade no Vilalonga, que chegas nunha situación na que tamén ves a sustituir a mitad de temporada un adestrador, nunha situación medio complexa. Como está a situación en Vilalonga? Que tal te atopas ali? Como está todo? Bueno, primeiro agradecerlo, lógicamente, que confíen en ti, porque de verdad é unha zona que eu nunca había tocado. Entón, que se acorden de ti desde tan lonxe, é bonito, non? E unha das razóns para firmar ali é precisamente esa, non? Salir un poquinho da miña zona de confort, non? O mellor non hai que ir a China para cambiar, Xa fixes. Estrada, Arzúa, Santiago outra vez, eso, abrir un poquinho o campo, non? Me pareceu unha xente que teña moi claro o que quería, quere estabilizar o club en terceira, quere cambiar a estrutura. E a verdade é que foi relativamente fácil chegar a un acordo, porque eu quería adestrar, eles querían que eu adestrara ali, quedame algo lonxe, as cousas como son, temos dificultades de adestrar. Porque vas todos os días, desde aquí. Sí, claro. Temos dificultades, de cando hai campo, cando non hai campo, que si a roupa, que si os desplazamentos, o que ten un equipo que acaba de ascender, dunha directiva nova, que ten moita ilusión, que chega en xullo, que non ten capacidade para cambiar moitas cousas porque non ten tempo material. O proceso está empezando. Claro, eso. Sí. Pero que é así, ti chegas a calquera empresa e os 2 primeiros meses estás... Sí, un pouco peixe. Estás peixe. Sí. Esa é a realidade, pero pasanos a todos en calquera índole laboral, eles que teñen moitas ganas, de que Villalonga se estabilice en terceira, queren... ter un corpo medio en condicións, con sitio en condicións, mediar sobre os adestramentos, explicarle un poquinho como se fan as cousas en certas categorías, queren crecer. Estades competindo moi ben, dende que chegaches ti 5 vitorias, 5 derrotas e 2 empates, pero a maioría de puntos foron contigo, o equipo cambiou un pouco a súa forma de xogar, comentábamos antes, aínda que a algún xogador non lle guste tanto, quizáis. Como foi eso? A ver, mira, eles é un equipo de bo pé, vale? Os futbolistas teñen talento con balón, quizáis nos falten un puño de pernas para a categoría, e despois teñen o mal do equipo que sube, non? Incluso dos rapaces que suben, que foron un equipo superdominador en terceira, xogando un fútbol precioso, vale? Con Luciano, equipo que xogaba un xogo de posición, con moitísima posesión de balón, sometían os rivais, estaban moitísimo en campo rival, chegaban un montón de veces a zona de finalización, pero en terceira non lle dá, ou entendo que non lle dá, ou non son capaz de que lle dé. Entón, sí que cambiamos, atacar un poquinho máis os espacios, sentar un poquinho para mover estruturas e atacar por outro lado, apretamos moi alto, é certo, pero cando nos temos que meter en bloque baixo, como en Sarria, por exemplo, o equipo tamén responde, entender un poquinho que esta categoría demanda tamén outras cousas, non? Ademais das cousas que nos gusten, que a mí tamén me gusta outra cousa, pero ao final, para sacar rendimento nesta categoría, nesta categoría eu creo que en segunda ref tamén, para mí hai que ter varios perfiles, non chega solo con un. A veces o fútbol obligache a estar en bloque baixo, obligache a ter balón, a non telo, a correr, a temporizar ofensivamente,
creo que pues, esos novos perfiles a veces salir da zona de confort costa os adestradores e os futbolistas tamén estamos en ese bueno, imagino que agora tamén para mellorar o equipo chegaron Vilalonga reforzouse con un xente moi importante, non? Sí. Santi Garrido, José Filgueira, Guabalo, que falamos antes, Roy e imagino que esta xente a idea será escapar un pouco desas posicións máis comprometidas porque, joder, por equipo, pois non sei, eu creo que sube bastante o nivel, non? Sí, a ver, nos intentamos reforzar o equipo. Penso que descender sería un fracaso ahora mismo. Para mí, sí. Por equipo, por equipo. Para mí, sí, por equipo. A ver, eu creo que hai 7 ou 8 equipos que estamos aí. Creo que hai 2 que deberían non estar, que son Somozas e Boiro. E o resto somos equipos parecidos coas nosas virtudes, os nosos defectos. Penso que o difícil era chegar a onde estamos agora, non? Al final viñamos dunha xeira que tiñamos 6 puntos en 10 partidos. Entón, claro, poñerse ao nivel do resto para poder competir en igualdade de condicións, eso é o difícil. Ahora que estamos aí, me preguntas se non salimos de aí, para mí como adestrador é un fracaso. O mellor pois dirán, que fixeches máis puntos, fenomenal, que o equipo cambiou, fenomenal, que ahora sí, fenomenal. Pero ahora mismo non podemos pasar en outra cosa que non sexa pois intentar escapar dentro de que somos un equipo que temos que pasar dificultades, porque temos que pasalas. Que ao final firmamos, Josiño veu esta semana, é verdad, é un futbolista diferencial. A Garrido firmámolo, lamentablemente as 2 semanas de firmalo rompe o menisco, mala sorte. Tomás Abelleira por aí, Está Tomi por aí, pero firmamos a 3 rapaces de primeira regional. Esa é a nosa realidade. Nos creemos os rapaces, teñen pernas, teñen ilusión, Hugo ten gol, Roy posicionalmente está moi ben, Adrián ten que mellorar un pouquiño porque lle costa un pouquiño a toma de decisión, pero a nosa realidade é que nos nutrímonos a parte de Josiño que é dali, e que, bueno, é un caramelo que veo ao final, pois nutrímonos de futbolistas de categorías inferiores que a veces eso sale ben e a veces sale mal. Estas fichaxes de rapaces novos son fichaxes de Alberto Mariano? Non. Porque coincide bastante co teu... Sí, non, a ver, si é certo que eu preguntei moito por rapaces, estos estaban nos nombres, estaban a falar, falamos con Joel Rocha, falamos con xente do Pontevedra B, bueno, íamos con rapaces novos, pero o mérito dos fichaxes son de Pablo e de Álvaro. Sí, señor. Si é certo que a mí me preguntan, eu pregunto por eles, pero os que poñen os nomes encima da mesa son eles. Entón, pronósticos, quen é o que vai ascender e quen vai... Que 3 descenden, Alberto? Menos o Villalonga, o que queiras. E quen ascende, aí sí que te podes mollar, non? Quen ascende? Estradense e Ourense. Quen che gustaría ou quen ascende? A mí gustaría Estradense, che vou dicir. Vale. Perfecto. Pois que pasamos entón ás preguntas, bueno, a pregunta especial que temos aí. Portadevos ben, Pasamos á pregunta especial. Fago eu. Sí, dalle. A experiencia en Sanxenxo. A experiencia en Sanxenxo no ano da promoción. O presidente do Estradense, como prima, regalou un fin de Sanxenxo todo pagado para os xogadores, para o staff, etc. Preguntáronos por aí, bueno, dixáronos por aí que che preguntáramos como pasaches naquela experiencia. Porque como foi isto? O sea, polo playoff, o Toño Camba... Sí, pois, os futbolistas, como todos, piden unha prima. Claro. Entón, Toño, que, bueno, que se en vez de darvos, que sexa, 200 euros cada un, 300, que vos parece se montamos un fin de semana en Sanxenxo? A maravilla. A mí se me pregunta se prefiro el fin de semana, ¿no? Entón, nada, pues un hotel, un barquiño para andar pola ría durante todo o día, pois como rei, comer, salir, tal, fenomenal o que pasou ali. Que pasou ali. Non se pode contar nada, non? No. Vale. Bueno, pasamos ás preguntas da audiencia, onde temos unha de Fusti que pregunta: o mellor xogador que adestraches pero que nunca chegou á elite. Así que se veña un rápido, o mellor Rubén Sánchez. Podemos situar. Compostela, segunda vez, 2015-2016, un cañón de futbolista. É galego? Non, de Murcia. Despois estivo no Ourense Club de Fútbol? Non. Vale, é que é outro. Foi o Mensajero e o San Sebastián de los Reyes, un cañón de futbolista, que pasa que... Mírate. Cabeza. Creo que ninguén lle explicou certas cousas nese momento, e o que viña do xuvenil tampouco era quen para explicarlles. De feito, pois, cando firma no Mensajero, creo que foi a primeira semana de enero, bueno, xa se falaba de que podía sair e tal, imagínate, pois... firma xa se sabe que vai firmar un miércoles e adestra aquí o xoves ou algo así. Fixe un adestramento que os compañeros dicían
Non é normal. Primeira división. Pero de primeiro nivel, claro. Claro. Dices, hostia, se faz isto todos os días, amigo, aquí nesta categoría, cascas 40 goles, pero claro, un rapaz difícil, era novo, bueno. Despois temos unha para rematar, bueno, temos unha disculpa de Pedro Monarca que di, perdón pola dende Sarria pola atitude do noso ex adestrador Guillermo contigo. Queda aí esa disculpa. E temos unha gracias. No, gracias, a ver, a verdade que, bueno, pasaron certas cousiñas e tal, pero dicir o comportamento do Sarria como club, futbolistas, o resto do corpo técnico, algún directivo ali, pedir disculpas, fenomenal. O sea, fenomenal o Sarriana. E temos outra pregunta de Diego Paz Ben, que pregunta si te consideras o rei do chándal. Non sei. Si é certo que vou moito de chándal. A Diego? Non me acuerdo, Diego que? Diego Paz Ben. É así, a conta de... O rei do chándal. Non sei, si que vou moito en chándal, si. Si é certo, si. E agora si, xa para rematar temos dúas preguntas clásicas que facemos a todos os invitados. A ver. A primeira, cal é o animal máis forte ao que lle gañarías unha loita, a vida ou morte nunha habitación pechada e sen armas? O animal máis forte. Alberto, ti... Un corcito. Un corzo? Bueno, non está mal, Perfecto. Cal sería, se o hai, o equipo polo que non ficharías nunca, nin de coña? Algún equipo que digas ti, este nunca vou ir? Un equipo... Joder, non sei. O Sporting Estrada. Sporting Estrada, no, que va. Hai rivalidade, Vieito? Entre os Mira, tres? non creo. Mira, Manuti. Pois si é certo que tuve unha oferta para ir a África, a Accra, a Ghana. Ostras. Creo que non vou ir. Vale. Ali ao mellor podes loitar contra un bo corzo. Deso sí. Como se chamaba o equipo? Ni idea, non se me acordo. Bueno, Non sei que estar, non sei que. Sí. Joder. Pois por estar de Accra. Mandaban unhas fotos increíbles, ali de safari, unhas playas e tal, sí, señor. En Accra, sí. Bueno, pois ata aquí, non? Ata aquí, por moitísimas gracias por vir. No, gracias a foi vos. un auténtico placer, a verdade, desde aquí, falando de fútbol. Poderíamos estar bastante máis tempo. O que pasa é que xa estivemos bastante. Sí. Foi unha das entrevistas máis largas, non, Darío? Que ti estabas aí... Está Darío agobiado xa. Nada, Alberto, moitísimas grazas por vir. Gracias a vos, chicos, foi un placer, un pasino fenomenal. Sigue cando quirades, vale? Moita sorte na tempada. Gracias. Estades competindo ben, Moi ben, gracias. E agora pasamos ao repaso da xornada, que hai moitas cousas das que falar. Marchou Alberto, Mariano, nenos, pero xa están aquí os nosos queridos Eros López, Adrián Mourazos. Que tal, Mou? Ben, e vos, que tal? Como estades? Señor López, ti que tal? Señor López, tío, acabasme de meter 20 anos máis na espalda. Deixaches barba, Deixou barba, Eros. Wow, que non me afeitei. Barba pouco optimista. No, basicamente que non me afeitei. Bueno, estades moi contentos porque este fin de semana en Primeira División vivimos un Celta 1, Osasuna 0, gol de Iago Aspas, que por certo superou a Samuel Eto'o. Estades aí de festa en Vigo, non? Hai alegría. Estiveches no campo, non? Sí, eu fun o Benres. Era o que comentaba, a min sobre todo, o que máis me gustou do Celta o Benres, é o que máis me está gustando do Celta, é o que máis me está sorprendendo tamén, é a gran solidez defensiva que están tendo, é o ben que manexan os partidos, non? Fai anos, ou bueno, temporada pasada, das últimas 10 temporadas, era moi difícil que un partido como o do Benres quedáramos con portería a 0 e ganando 1-0, como eran os grandes, de penalti a 1-0. Como os grandes. Creo que o Celta ten unha liña defensiva de competición europea. O sea, con credes... Carl, con Javi e con Marcos Alonso. Pero se houbera un gol dun centro segundo pau dirías o mesmo. Diríades que o problema defensivo do Celta é os balóns... Porque o Celta leva moitos goles en contra. Pero moitos dos problemas do remate do segundo pau, moitos veñen polo carril que non baixa tanto o segundo pau ou por falta de axudas nese carril. Pero creo que a liña defensiva do Celta para min está sendo os tres, eu creo que top 5, top 6 xogadores da tempada do Celta. A parte do Celta xoga que xoga tamén. É un equipo que vai moi valiente, que mete moita xente arriba, que ataca moito. O que pasa non hai que comparar o Celta co Atlético de Madrid ou
Mallorca ou co Getafe. Hai que comparar o Celta deste ano co Celta dos anos anteriores. Sí, e ademais tamén vemos incluso nesta mesma tempada quizáis que o Celta hai certa evolución nesa defensa de centros laterais, non? En ese modo de encaixar goles, non encaixan tanto gol. Non sei, non vin os números, non creo que haxa moita diferencia a número de goles encaixados con respecto á temporada pasada. Hai melloría fora da casa, incluso, sacando ese, empate no Metropolitano, competindo no seu día no Bernabéu. Eu penso que a situación do Celta é para que a xente do Celta este ilusionada. Eu non sei se nivel de datos, como dimos, de goles, de tal, pero eu falo de sensacións máis. Claro, exacto. En balaídos que non se che escapan os partidos como se che escapaban antes. Sabes, que un partido como o do outro día, pois a que sacou Guaita no último minuto, estes anos se patanche o partido. Eso é verdad. É que é verdad. Sí, efectivamente. Entón, eu quero preguntarvos, porque está aí o Celta para a Conference, para a Europa League, que está desloitando con Rayo Vallecano, Villarreal, Betis, Mallorca, todos estes equipos. Credes que pode entrar o Celta? Non sei se bichedes o vídeo. Sí, hai bastantes casos nos que poden caer plazas para baixo, vale? Empezamos. O primeiro caso é que os equipos españois logren un bon rendemento en Champions, Europa League e Conference, e así habería, por coeficiente, unha plaza máis. O Celta depende do Madrid, non? Podería depender, hai varios casos. Todo depende do Madrid. Así caería o quinto iría a Champions, sexto e séptimo a Europa League e octavo a Conference. Claro, eso no caso de que a Copa ganen Barça, Madrid ou Atlético. Que pode que pase. Que é o máis probable. É o máis probable. Ahora veñen os outros casos. Si a Real gana a Copa, sí, e queda, poñámoslle, oitavo, gana a Copa da UEFA. A Copa do Rei. A Copa do Rei. Empezamos ca Copa do Rei. A Real xogaría Europa League e o séptimo iría a Conference League. Non caerían máis. Si a Real non gaña a Copa, gaña a Europa League e queda de oitavo para baixo, a Conference League baixa ao noveno. Esa opción descartámosla. Que gaña a Europa League e Real Sociedad. Sí, é moi difícil. Sí, é moi difícil. Ahora, incluso pode saltar o décimo, Veros. Podería saltar o décimo, pero hai outro caso máis. A ver. Si o Betis queda séptimo ou máis, que é onde está situado, e gaña a Conference League, todo queda igual. O sea, quedaría octavo. Pero, si Real e Betis gañan en Europa, pero quedan fora en Liga, o décimo... Si Real e Betis gañan en Europa... Mira, está Darío facendo así como de porrazo. Pero é o caso. Sí. Vale, o sea, estou me situando. Si a Real non gaña a Copa, pero gaña a Europa League, e o Betis gaña a Conference League, e quedan fora de Europa en postos de Liga, a Conference League caería ao décimo. Que é a posición actual que ocupa o Celta. Sí, descartamos. Bueno, con todas estas variantes e tal, credes que o Celta vai acabar en Conference League? É tirarse un triple, pero... Sí. Eros xa o dixo ao principio de tempada. Eu creo que non. Eu dixen que non e sigo pensando. É Conference ou Europa League? Conference. Porque a situación do Celta, pois, ollo. Eu quero ver o Gallá que sí. Non vale iso. O Gallá que sí. Claro. Non o teño claro. Tamén vi aí tú que que sí. É que eu tampouco... Eu quero ver o Celta xogando contra o Djurgardens e o... Mira, vou dicir cousas desas. Eu penso que non. Eu creo que non tampouco. Eu penso que non. Por varias razóns. Primeira, que hai, eu creo que hai varios equipos que van ir para arriba. Girona, Sevilla, Real Sociedad, e dos que están por aí arriba, pareceme que só poden caer un pouco o Rayo e Mallorca, que está moi ben tamén. Despois, o Celta... Sí, pero se caen Rayo Mallorca, quedaría libre a octava. Bueno, pero eso, Girona, Sevilla, cando por aí. Sí. E despois, tamén, agora o Celta ten unha racha, agora vai a Girona. Despois ten unha racha de 4 partidos, en teoría fáciles. Pero, despois ten un final de Liga bastante complicado. Atlético, Sevilla, Madrid, creo... Atlético non. Bueno, no, Atlético non. Pero ten varios equipos complicados. Bueno, a mí me parece moi difícil. Ojalá que sí, pero creo que non. Si sumas ben neste tramo de temporada... Vai depender moito dos próximos partidos. Correcto. Deste mes e medio. Ganar en Valladolid, ganar en Girona, sacar todo da casa, Las Palmas. Que se confirme a melloría fora da casa. Que é moi importante sumar fora da casa, porque na casa vemos que funciona. Mou, ti que opinas? Eu creo que dos 39 puntos que quedan por disputar, o Celta vai facer 25 ou máis, co cal o Celta Europa. Bueno, contra Gaz.
Pois hai que de eso pasamos... Deus te oiga, pero... E hai que poñer en dimensión un dato, un dato. Iago Aspas, Sí. 17º máximo goleador da historia da Liga, un xogador do Celta. Dos cales, a maioría de goles son co Celta. Creo que o Sevilla son 3, non? Dous, creo, sí. Creo que non somos conscientes e non seremos hasta que se retire do que significa Iago Aspas como futbolista. Creo que é o 7º máximo goleador do século XXI. No, é unha barbaridade o nivel futbolístico dese señor. Palabras maiores. Para mí non é o mellor xogador que vin que me seto do Celta, pero sí o máis importante. Sí, señor. Quen é Mostoi? Sí. Eu creo que... Bueno, dos que vimos nós, eu creo que seguro é o mellor galego da historia, solo en comparación con Luis Suárez. Pensei que iba a decir Lucas Pérez. Pasamos, aí queda eso, pasamos a segunda división porque temos que falar de Lucas Pérez, precisamente, pero antes de nada, repasamos resultados. Racing de Ferrol 0, Córdoba 1 e Deportivo 0, Huesca 0. Pero dis falar de Lucas Pérez é un xogador de primeira división. Sí, pero que en relación co Deportivo, non lle busques os tres pés ao gato. Entendinte mal. Falamos en chave, falamos de que onte estivemos todos atentos a esa entrevista de Lucas Pérez en COPE. Bueno, estivo en varios medios, pero que podemos sacar en limpo desa entrevista na que deu os seus motivos polos que marchou da Coruña? Vos que opinades? O sea, opinar é gratis, como decíamos antes, non mellor non hai que opinar, non sei... A situación é moi jodida. Eu creo que tes razón, non hai que opinar. Sí, eu tamén o vexo un pouco igual, non? Ao final, que vas a opinar? Circunstancias persoais de cada un e decisións que coñece el solo, efectivamente. el soberá. E Twitter está enfermo. Sí. Twitter está moi mal. Sí. Queres lanzar unha crítica constructiva hacia os usuarios de Twitter? X. Que espabiledes un pouco, que espabiledes porque no, en serio. Joder, que son persoas públicas, eso está claro, pero que non por eso te podes tomar a liberdade de atacar, de dilapidar, de... No. Correcto. Falaba no onte, de feito, era como, joder, é que daste conta da persoa que hai detrás do futbolista, e cando un futbolista ao mellor non rinde e ti o criticas ao mellor incluso ás veces injustificadamente e despois ves as súas circunstancias persoais e dis, joder. Pero de verdade ten que pasar algo malo para que un diga, pues sí. Vale, pois fíxeno mal. Pois no, cala a boca, métete na túa vida e deixa a xente. E o aficionado, como decía antes Alberto Mariano, pois é libre de opinar, sí, pero ti ibas aos partidos a Riazor e había o típico aficionado, Lucas, non se move, non sei que, non vale para nada. Bueno, non sei hasta que punto está... A saúde mental, amiguiños, é moi importante, é un tema que realmente, o sea, pensamos que os xogadores son de ferro e que dios, vai a cocho, vai a non sei que, teñen moitos problemas, teñen moitas cousas e, joder, bueno, hai que valorar esa saúde mental como todos. Sí, efectivamente. O que pasa que ver, el sí que está máis bonificado, sí. Claro, se ti pasache algo no traballo, non estás aí a todo Twitter metendo caña. Claro, o teu pai e tua nai... Pero tamén para as boas, o sea, un futbolista final está na posición que está, eso é certo, ten... Son millonarios. Correcto. Pero, bueno, non justifica nada. Pois hai que dar esa reflexión, perfecto. Pasamos entón á primeira ref, que vos parece? Sí. Quen quere facela? Mou, gustache a primeira ref? Está hora inteiro que como un foguete, como un pepino. Como leva todo o ano. O pulpo mecánico. Alex Vázquez deu clases como leva todo o ano. Barcelona B, 2, Arenteiro 3, doblete de Pascu, gol de Baselga, creo que leva 10, e playoffs. Cultural Leonesa 2, Celta Fortuna 0. Vamos mencionar que Pibe e Mano Justo foron os que castigaron os rapaces. A culto galaica, Como anda a culto, Sí. Athletic Club B, ¿cómo se chama? Así, non? Bilbao Athletic, non? 2, Lugo 2, Martín Ochoa e Jon Ceberio desperdiciaron un 0-2. E Ourense Clube de Fútbol 2, Nastic de Tarragona 1, Fuilana, Carbonell contra un equipo top da categoría, están fora do descenso e hai que mencionar o partido de grandísimo Marqueta. Un fenómeno Marqueta, sempre foi. Dá igual a categoría na que este, pero está demostrando que é un porteiro de primeira ref. Outro, a verdade é que este fin de semana sacou o insacable. Sí. Pois bueno, salvando ese Celta Fortuna, os resultados para os galegos non son malos, o Lugo desperdiciou ese 0-2, que o Atlético viña moi ben, pero sumou, importante. E o Arenteiro, pois iso, voando Alex Vázquez. É que se nota a man de Alex Vázquez. Sí, totalmente. Aparte é eso, que falábamos outro día tamén con el, non? Que renovar un equipo tanto,
Bueno, parece que... Que vos pasou? No, eu creo que quedaches pillado con Alex Vázquez. Gustou. Sí, gustou. sí, A verdade. Hasta dixo a mesma barba. No, Leva eso... toda a semana falándome dele. Si o Arenteiro Amor. ascende... Amor. Xa me pasou con Iván Carril, hai que Tamén, dicir. tamén. Pero eu quedo prendido. Hoxe con Alberto Mariano eu non podía parar de miralo. Si o Vilalonga se salva e o Arenteiro ascende, rápaste e deixaste bigote? Por que iba a facer eso? Porque... Non me... Alex. A ver, estaderes de acordo comigo que Alex Vázquez é un fenómeno como director deportivo. Correcto. Sí. Pois aí que des. Silencio incómodo. No, Pues- no. A ver, rapaces. Silencio nada. Pasamos a segunda ref. Sí, Pasamos. Ai, iba vos preguntar polo Arenteiro, pero xa non pregunto nada. Segunda ref. Laredo Dale. 0, Bergantillos 1, Cristian Moreno Martillazo e máis 3 sufridos, moi sufridos. Gimnástica de Torrelavega 0, Coruxo 0, os locais que acabaron con 9 xogadores no campo. Compostela 1, Rayo Cantabria 2, Marquitos, expulsión de Cienza. Postos de descenso para o Compos e Antón Permui, que fixo as maletas, e chegou Luisito, como xa falamos. Pontevedra 2, Covedo 0, Garay e Alex González para poñer ao Ponte líder. Fabril 0, Marino del Luanco 0. Moi ben. Viste esa expulsión, Sí. a primeira expulsión do Gimnástica de Torrelavega? A ver, hai que falar deso, Que- porque que barbaridade. esta mañá viñamos Falámoslo, falámoslo. chico, que locura. O adestrador do No, o presidente. Gimnástica, bueno, o presidente do Gimnástica de Torrelavega parecía Mou o día que fixo a súa reflexión dos árbitros, literalmente, porque falaba desa soberbia, utilizaba a palabra soberbia. Palabras, E nada, Creo que hai un temita, ¿no? Que sobrevoa pola segunda federación, ¿no? sí. A chave desta xornada é Luisito. Queremos falar desa chegada de Luisito porque hai división de opinións dentro da afición do Compostela. Marchou Permui, chega Luisito, que estivo aquí, que deixouse querer, que notábase que quería xogar. Compostela es el club de mi vida. Entón, bueno, quero preguntarvos a vos, que opinades da chegada de Luisito? Credes que acerta o equipo? Salvaránse do descenso, que ahora mismo están aí? Eu creo que sí, eu vou romper unha lanza a favor de Luisito. Pareceme que é un adestrador dun perfil moi diferente a Antón Permui, o sea, prácticamente oposto, se cadra, e que me parece que pode ser unha persona moi válida para activar un vestuario que ahora mismo ten que estar de capa caída. Ti, Eros, que opinas? A ver, para mí eu creo que é un perfil que ao final necesitas moita experiencia. É un perfil que creo que se adecua bastante ao que necesita o Compos para min. Eu creo que se van salvar. Ahora, eu polo que estive lendo en Twitter de moita xente e tal, Sí. moita división, e creo que non é o momento de estar divididos, é o momento de unirse, Sí. Salvar a categoría, e nese punto hai que ver. Sí, Hai xente enfadada tamén polo seu pasado no Cidade de Santiago. Exacto, el comentouse aí unhas declaracións de Luisito nas que decía que o Compos tiña que xogar en Santa Isabel ou algo así. Eu non as vin, Sí. non as vin, pero a xente o comentaba. Sí. Non sei se é certo, a verdade, deixou caer, pero estou de acordo con vos en todo o que decides. Creo que o perfil que se adecua ao que buscaba o Compos. E Mouti, como compostelanista, non se quere mollar, Mou, Esperemos que saia ben. Esperemos que saia ben. Eu penso que non vai ter problemas o Compos para salvarse. Ten un equipazo e Luisito é bastante inteligente para sacar isto adiante. Agora, a división de opinións e todo o que está pasando. Decíamos fora de cámara, estáse falando de Luisito. Non se está falando ahora de que si Presi fantasma, que esa situación. Luisito. E a él gustalle. Eso sei que lle gusta, seguro. Ele é o Mouriño de Teo. Sí. Vai sacar adiante, xa veredes. Xa veredes como pronto toda a afición... O que é unha pena é que non haxe un Compostela contra o equipo de Javi Pobes e ver o cruce de declaracións entre ambos, tío. Non sei. Eso é unha cousa que vamos perder, Sí. é que é unha pena. E despois Antón Permui, que a verdade é unha pena a situación de Permui, porque sempre o fixo moi ben en categorías base, chegou ao primeiro equipo, non seiron as cousas, e penso que é unha, dentro de todo, que é unha víctima. Que crees que vai pasar con Antón Permui ahora? Pois, Volverá a sí. base? Non o sei. Eu creo que Quedará nos ou un focos, filial ou un terceira. Mou, ti que farías se fores Antón Permui? Porque ti és un adestrador de base, imagínate nesa situación de chegar ao primeiro equipo do Compos. Pasoulle a Alberto Mariano, xa non volveu a adestrar chavales.
Ti que farías? Seguirías buscando fútbol senior, un terceira, quizás? Sí, eu vexo difícil o retorno. Creo que hai varios casos moi específicos nos que te podes plantexar volver, que son divisións de honra moi potentes, juvenil división de honra moi potente, pero bueno, un filial é fútbol senior, ao final. Sí. Ou senón non creo porque fútbol senior ten algo que eu creo que unha vez o probas non É fútbol. non che deixa soltalo. Creo que juvenil nacional división de honra pode telo tamén, pero esa adrenalina de competir, eu creo que hai xente que proba eso non volve. Sí, señor. Ti estás por probalo, Bueno, non, estás no opino, claro. Pero bueno. Sí. Estou falando de rendemento. Ok. Ok. Pasamos entón, deixamos aí a segunda ref, pasamos a terceira ref, onde o partidazo foi un Valadares 3, Polvorín 3, goles de Miguel Freiría, Miguel Vilar, Eber Fernández, e para o Polvorín Jorge Maceira, Hugo Padín e Germán Pared. O Polvorín levou un punto tras estar toda a segunda parte con 10. Barbadas 2, Silva 1, Estradense 0, Alondras 1, Gran Peña 1, Sariana 3, remontada toda dos lucenses, golazo de obra de arte, de Aubameyang, de Alex Millán, Somozas 1, Viveiro 1, Boiro 0, Noia 0, quedaron sin goles no derbi do Barbanza, Vilalonga 2, Racing Vilalbés 2, empata Hugo Avalo no 93, Arousa 2, Betanzos 1, xogaron en sintético. Pon aquí Mou, como estará a lomba, amigo? Que é verdade, E chegaronlle 2 penaltis infantiles aos locais. Atlético Arteixo 0, U de Ourense 1, o Xians e 1 a Riencar. Pois a terceira, eso, aproveitou o de Ourense o pinchazo do Vilalbés contra os de Alberto Mariano. Líder en solitario. Os nervios que teño para este fin de semana non son normais. Que un... Hai Estradense, Sarriana, Estradense, U de Ourense, Arousa e Vilalbés Boiro. Oye, marcan un pouco máis as distanzas, non? Con Noia, estás rompendo, separando por completo o de Ourense e os 4 de playoff. Sí, E o outros porque gañou na Estrada, senón eu creo que estaba descolgado xa prácticamente. Sí, e por abaixo tamén que comentábamos con Mariano, loita frenética dende Arteixo ata Somozas, pois vai ser unha loita moi bonita. Incluso Betanzos pode apretar porque está apretando nestes últimos xornadas. Sí, pero eu creo que o ten moi chungo, pero pode dar algo. O Betanzos o problema que tivo é que o 0-1 contra o Arousa era a hostia, chegaron esos 2 penaltis e encima é que foi un partido onde o Arousa tivo 80 ocasións, o sea, era frenético. Sí, sí. Igual, ollo que o Arteixo Ourense, que o Ourense saca tamén os 3 puntos con un Arteixo que estaba volcado. E algunha decisión rara tamén, pero bueno, deixémolo aí, pasamos a Preferente Norte. Faste a Preferente Norte, Mou, fai Eros despois a Sur, pode ser? Veña. Preferente Grupo 1. Eu digo Norte, son un tipo tradicional, Mou. Ti eres de autonómicas e esas cousas, non? Sí. Eu tamén. Preferente Norte Grupo 1, xornada 23, temos un partidazo entre o Sofán e o Negreira, 1-2, Gonzalo Suárez, Alex Mayo e Ángelo no engadido. Ficharon ben do Boiro, Sí. Xa só teñen por diante o Montañeros. Moi ben o Negreira. Lemos 1, Oval 2, flipade un pouco, Miño 0, Cidade de Ribeira 1, Galicia de Mugardos 0, Santirso 0, Ribadeo 1, Pol 1, Lalín 1, Atléticos Cairón 0, celebrouse ben o cocido, Gol de Chiño. Dubra 2, Sigüeiro 1, sorpresa, non sorpresa, Paio Saco 3, Órdenes 0, e Atlético Coruña Montañeros 3, CSD Arzúa 1. Pois volveu a gañar o Montañeros, o Arzúa... Volveu marcar Pape, Sí? Pape Masoc na galle, Sí, señor. volveu marcar Cristian Liñares. Joder. E por abaixo o Val que non se rinde, Non se rinde o Val, sí, señor. Pero bueno, teno complicado. O Ribadeo tampouco se vai deixar... É Perder, complicado. non? Sí, E evidentemente. de feito agora xa Ribadeo, Lemos incluso miran tamén Claro. para arriba. Correcto. Porque non haxa arrastres. Correcto. Pois aí queda Preferente Norte. Pasamos a Sur, taslle ti, Eros. Veña, imos con ese partidazo, bueno, un partidazo da zona baixa, ese Rápido de Bouzas 0, Atlántida de Matamá 1, un duelo de colistas que decantou Lucas Chorén en propia porta no minuto 88, o fútbol que é cruel. Berín 0, Beluso 1, Porriño Industrial 0, Céltica 0, Cultural de Areas 2, Cente da Academy 1, Atlético Arnoia 2, Portonovo 1, ollo co Atlético Arnoia, Umia 1, Pontevedra B1, Moaña 0, Xuvenil de Ponteareas 4, Choco 1, Atios 1 e Cambados 1, Barco 1, Beluso líder. Correctivo do Xuvenil de Ponteareas o Moaña,
0-4 fora da casa, joder. Correctivo duro. O Beluso outra vez líder, Que mérito teñen os chavales do Beluso. Recén ascendido, aparte. Sí, recén ascendido é espectáculo. Eu xa paso desta liga, tío. Hai baile. Paso desta liga, tío. Están moi igualados, aquí perde un, gana outro, Están os 4 cambian. primeiros en un punto. Sí. Sí, está a cousa apretada. E ollo co Cultural Areas que se mete nos postos de playoff. Vos lembrades unha liga na que haxa tanto pinchazo do líder? No. Eu O sea, non lembro. Bueno, supoño que sí, non sei. a Mira, ver. son 4 partidos empatados, 5 perdidos. Son moitos puntos que te deixas, Sí. A ver, Sí. más abaixo sí, porque en Lugo hai varias ligas que están moi jodidas. No, pero a ver, falo de ligas de verdade, aquí arriba non. Xa. Sí, é Non correcto. recordo. É Eso curioso. fala moi da igualdade, non? Sí, moi ben, moi mal, pode falar de outra forma. Eu penso que moi ben, sempre estamos dicindo que, joder, que máis competitividade nas ligas, tal, está ben. É unha liga competitiva, é unha liga competitiva. Moi competitiva, que calquera lle pode ganar a calquera. Claro. É o que diste, tamén Ou pode casi ser calquera. Eso. Bueno, Sí, mellor eso. deixamos aquí o repaso e pasamos a ese furancho furiño, Eros. Sí. Pois Pasamos. ao furancho furiño. Pois estamos aquí no Furancho Furiño unha semana máis. Esta semana a verdad é que ves cunha sorpresiña, non, Cabo? Sí, vou repescar aquí unha anécdota que nos mandaron hai unhas semanas e non a viramos, é boísima, de feito é a mellor anécdota que nos mandaron. Sí. Mandouna Alberte Codesidos, un seguidor de Muros, el lateral dereito da Esteirana, canteirán da Esteirana, leva toda a vida ali e segue xogando, de feito, toda unha vida de azulgrana. E mandounos esta historia. A min hai 3 anos, nos cuartos da Copa da Costa, tras un lance do xogo, chocamos cabezas na primeira xogada do partido, quedei inconsciente. Tivo que vir o helicóptero, ao cal me neguei a ir, que sei que me daba medo, e baixo os efectos do aturdimento incluso xe cheguei a pedir un bico a un compañeiro. Finalmente, funme na ambulancia, non sin antes facerlle os gestos de Ronaldinho cas mans ao público. Cacella aberta, 8 puntos levei, todo quedou nun susto. Todo isto ao día seguinte de acabar o son do camiño. Pódese decir que dos 4 días aínda non foi o día que peor iba. Deille a vida a mitad da plantilla que tiñan un borsa con todos. En fin, fútbol da Costa. Que fenómeno, E o peor é que pediu a alta voluntaria para xogar a final. Foi un partido contra o Montelouro hai 3 anos eso, que o peor é iso, que pediu a alta e o médico dixo que non, obviamente, pero el dixo, nunca fun ben de todo, que di como estaba. Que fenómeno, Foi, o sea, que forma de caer. Bueno, Sí, é que para poñervos un pouco en contexto, O vídeo. temos o vídeo, vímolo. Alberti, como sigues vivo, tío? Ti sabes, eu que me imagino dunha explosión pequena, pequena, sabes? Que non O sea, chegue a desmembrarte ni nada disso. Rímonos porque Sabes que todo vai. Pues sabemos que Alberto está perfectamente. Está vivo, claro. Pero eu imagínome que unha explosión pequena provoca eso nunha persona. O sea, o tipo saliu 2 metros hacia atrás, cae a plomo. Aparte, como si rompera o cráneo, sabes? Ese sonido de... Uf, é que... escoitástelo con sonido? Sí, non, sí. que non. No, estaba no curro. Flipa, chaval. O Bueno. sonido da hostia é increíble, pero logo, como cae, como rebota co suelo, Bueno. dis, partiu o cuello. Primeira xogada do partido. Xa o poñeremos en redes sociais, non bota, sei, está de atentos. Debemos subir eso. Sí. Non sei Hai se- que preguntarlle a Alberti. Supoño que Malo será. non lle importará. Pero Bueno, vas a bajar. Eros, o de sempre, non? Imos cos resultados, menos resultados, sí que é verdad, notase que as cousas xa están empezando a todo Dios se xoga algo, Ai. cositas, ¿no? Sí. Pois no grupo 2, parece que o San Lorenzo non o tivo tan claro, 5-1, lle cascou o boi morto, e no grupo 3 houbo varios resultados, o máis grande foi un Castro 6, Meira 3, pero o Burela perdeu co Foz, despois de muitísimo tempo, Con oso Foz. co Foz, aí derbi Mariñán, e tamén foi unha derrota abultada, non me acordo se 2-5 ou 3-5, unha cousa así. En segunda futgal, Coruña, Olímpico B 8, Marino 1. En Ourense, Caldelao 2, Francelos 3 con hat-trick de Adrián Hermida. En Santiago 1, Amio 3, Lesende 4. En Vigo, Oyense 4, Colegio Hogar 3. Os últimos 4 goles foron de penalti. Joder. Unha cousa de locos. Joder. E só houve unha roja, que foi o que me sorprendeu. Penalti para o Madrid. Efectivamente. Clásico.
Na terceira futgal houbo en Coruña 2, Atlético San Pedro 6, 11 Caballeros B 2, hat-trick de Jorge Ferreiro. En Santiago Copa Futgal 3, que son os da zona baixa da fase previa. Que se xogan estes? Non sei o peor equipo de Galicia, non? É unha copa. Ah, vale. É como unha É unha copa. copa, pero os que non xogan nada, para os que non xogan ascenso. Vale. Copa Non hai de descensos. perdedores. Sí, o Agolada B estaba na Liga de Santiso. Copa de consolación. Agolada B0, Sporting Santiago 8. En Pontevedra 2, Bamio 1, Chispa 8. Bamio que empeza a ser un recurrente. Vigo 1, Celta Academy 8, Descanso Sampaio 0. E como vos dixen a semana pasada, facelo tan ben cos prezos do nivel profesional, conseguistedes o nivel semiprofesional. Como iba isto, Eros? Recordo, é un maior ou menor. Eu digo vos un par de xogadores e tedes que adivinar si o segundo vale máis ou menos que o primeiro. Segundo Transfer Market, Segundo Transfer Market. que poño en dúbida os seus coñecementos de primeira ref, que supoño que é a categoría que vas a usar ahora. Primeira e segunda. Vale. E como se chama en inglés o xogo? Para os nosos... Higher or lower. Ok. O mítico higher or Por lower. certo, Alberto Mariano bo nivel de inglés seguro, eh? Sí. É de chino ou certo nivel tamén? Economista. Sabía como se dicía arroz. E cervezas. Fum. Fum. E cervezas seguro. Por la anécdota que contou. Sí. Bueno, empezamos. A Cobra Mendoza ou Pascu? A Cobra Mendoza, fijo. Mendoza é un A tipo mexicano. Sí, eu diría tamén a Cobra. Pero dudo, Pero bueno, que sí, Pascu é o futbolista. Eu digo a Cobra. Eu dudo. Eu dudo tamén. Eu dudo, De pero carallo, Eu digo Cobra. Eu tamén. Eu tamén. Cobra, bueno, vale 300.000. Vale. Vale. Pascu ou Tiago? Pascu. Sí, supoño, Pascu. Si ora Tiago que eu... sí, Pascu. Pascu vale 250.000, efectivamente. E Tiago? Non ibades tan mal Vale. que as dudas, O sea, Aí moi asustadiño. Tiago ou Di Renzo? Penso que Di Renzo máis. Eu diría Di Renzo máis. Non sei, eu diría... É que Tiago caeu, joder, pero... Tiago era un Eu pero eu digo por Tiago, Transfer Market, que Transfer Market vaiche contar máis un Un futbolista. dianteiro, ademais. É un dianteiro que estivo en primeira ref, tal. Tiago nunca xogou en Pero primeira Di Renzo ref, cantos anos como ten quen xa? di. Eu digo bueno, pode que teña razón. Eu digo Di Renzo. Pois veña. Eu aquí non vexo nada claro, pero veña. Eu digo Tiago. Efectivamente, Di Renzo. Grande cabote. Tiago vale 150.000. Oh, mira, ainda vale, Non está Tiago. mal, Sí, bien. Di Renzo ou Gael Alonso? Gael Alonso máis. Sí, digo supoño eu, que Gael é un Alonso. Noviño. Gael Alonso, va, sí. Eu diría Gael Gael, Alonso. va. Gael, É que eu espera, teño deixa- dúdas. deixa- Están caindo todos no segundo. En algún momento Gael, cambiar. Gael é... non o sitúo. É o central é o central do sí, Celta B, o verdad? capitán Sí, do vale, Celta. vale, o rubio este. Sí. Gael. Sí, pero eu penso que se equivoca Transfer Market. Pero que ainda non sei será es unha pregunta trampa. Sí, correcto. 4 Dame toda a millóns, pinta de 4 pregunta millóns tal. e medio de valor. Sí, Gael. claro, e Pablo Durán 1 millón. Bueno, cousas que pasan. Va, venga. Alonso. Gael máis. Di Di Renzo, Renzo máis, 300.000. Vale. Joder, Cobran valen o mismo Di Renzo a Cobra. Gael Alonso ou Casas? Gael Alonso. Gael Alonso. É trampa esta. Gael Alonso. Casas. Gael Alonso. Ves como é trampa? Casas vale máis que Gael Alonso. Pero Casas vale 100.000. Como que non? No. Vale, entón. Visto de hai nada. Vale, entón. Gael Alonso Valoras pouco os teus 150.000. xogadores, Entonces Casas 200. Sí. Ou no. Sí, A ver, Gael vino canto? outro día. 150.000. Vale o mismo que Soto. Casas parece pouco, ou verdad. Cacharrón. Cacharrón valerá menos. Casas son 200. Cacharrón son máis ou menos? Menos. Casas. Menos. Sí, Casas. Sí, Casas. Casas son 200, efectivamente vale menos. O sea, vale máis Casas. Cacharrón ou Terranova? Terrano. Cacharrón. Eu aquí diría que charrón, creo. Eu tamén. Que complicada. Eu diría. Eu digo Terranova, É cacharrón. É Terranova. É Terranova. Cacharrón son 150.000 e Cacharrón vale máis que Marcos Lavín, que me chamou moito a atención. Joder, chaval. Terranova ou Llano? Ya no. Ya Ya, no é do Depor. Ya non sei. no xoga no. Uf. Joder, está cedido polo de por mal será, non? Dá caché sempre, non? É novo. Teño Ven de dúdas. fora. Ah, sí, será Llano. Eu diría ya. Terranova. Joder. 200.000. Vale. Llano ou Fer López?
Pois mira, como estou fallando todas, llano. É trampa, tío. É trampa, fíjate. É llano. Sí. Fer López vale 100.000, non está actualizado. Fer López vale máis que Llano. Llano vale 150.000. Acabamos de decir que vale máis llano que Fer López. Canto vale... Acabou. No, ainda hai máis. Fer López ou Kevin Sánchez? Kevin No, vale máis. Vale máis Fer, hombre. Que liada. Pero está actualizado. Sí. Eu diría Fer. Que vino hai un cacho. Vale máis Cambiado, Kevin. Vale máis cambiado. Kevin. Vale máis Cambiado. Kevin. Vale máis Kevin. Pois eu digo que debería valer máis Fer. Home, sí, non te jodes. E vale máis Fer. 400.000. Que turco eres, meu? Vale. Kevin Sánchez ou Lucas Antañón? Kevin Sánchez. Kevin, supoño. Canto valía Fer? Perdón. 400.000. Kevin. Eu diría Kevin tamén. Kevin. 300.000. Lucas Antañón ou Matos? Lucas. Lucas diría Matos aquí, É que Lucas pertence ao Celta ainda, non? No. No. No, Que va? xa no. Pois logo Lucas. Eu diría... eu diría Matos. Eu creo que Antañón, pero os de compra están ben valorados, Mira Casas. Joder, Matos ten 20 anos, 19. Sí, e Lucas tamén. Bueno, xa. Matos vale 200. Pero... Lucas xogou en primeira ref, eu digo Lucas. Matos vale 200. Sí, digo Lucas. Lucas, máis. 150.000. Matos vale 100. Acaba con Matos, Matos ou Ángel Arcos? Matos, que vale 100. Matos. E Arcos vale 50. Eu diría Arcos. Arcos é un juvenil. O señor Mourazos clavou as dúas. Claro. Matos máis, non? Matos máis. 100.000 e 50.000. sí. Claro. 50 Perfecto. Arcos. Ahora, desbloqueastedes o nivel, o fútbol que máis nos Bastante gusta. ben, non? Sí. Non bueno. Foi peor. Eu fallei moito. Foi peor que o nivel profesional, pero desbloqueastedes o Del- nivel, o fútbol que máis nos gusta. E vou intentar investigar a ver si podemos ter prezos dos xogadores De da terceira. terceira. Pregúntalle aos directores deportivos da terceira, porque sí, si non... Perdón, Pois- que nivel desbloqueamos? O nivel fútbol que máis nos gusta. Vale. Perfecto. Pois a semana que ven xogaremos e agora ata aquí, non? Estivo moi ben hoxe, Estivo moi ben. Moi guapo. A verdade que sí. Un día máis. Entrevista interesantísima con Alberto Mariano. E a semana que ven pode que non haya podcast, non? Pero pode haber outra cousa. Pode haber outras cousas, van vir outras cousas, de feito. Así que nada. Ti disfrutaches o día de hoxe, Darío? Sí. Sí. Darío sempre disfruta, nada. Menos co tempo, disfruta con todo. Sí. O de sempre, non? Que a xente se suscriba, se deixades comentarios, pois axudades un montón, ao final non costa nada darlle o botón. Joder, axudar. É gratis. Como sempre, non? Vémonos no próximo vídeo. Onde seguiremos falando? Do fútbol. Que máis nos gusta. Ve un peche.